Só. Sí. Boa tarde. Boa tarde a todos. Comezo por agradecer a presenza dos que estades xa aquí, tamén a presenza dos que nos seguen por outros medios, e tamén non somente por estardes aquí, sino por agrupardes entre todos esa actividade que realmente é unha actividade que quere abrir un debate, e que quere propiciar consensos, non? Arredor da lingua galega, e ademais pretende contribuir en positivo a que entre todos ofrezamos vías con que sair desta situación de crise en que realmente nos atopamos e que estamos a sufrir. Fixadevos no título, un país coa súa lingua. Ese é o título que quixemos dar a este foro, que vai durar varios meses. Estamos comprometidos co rigor na presentación dos datos e das análises. Estamos comprometidos con escoitar todas as voces dos diferentes puntos de vista, dos diferentes ángulos. Estamos comprometidos a valorar e aprender de todas as experiencias que poidamos compartir, especies duns e outros, de xente de moi diverso tipo, con moitas actividades tamén moi diferentes. Do principio ao final, este foro quere ser un acto de amor á lingua galega. Sabendo, como todos sabemos, como todos os que estades aquí estamos convencidos de que ese é o espiñazo fundamental da nosa cultura, da nosa identidade.
O agradecemento esténdese tamén a todas as persoas e colectivos que decidan participar a través do cuestionario que temos aberto e que estará aberto durante meses para que tamén outras persoas poidan contribuir non solamente coa súa presenza nas sesións, coa súa presenza a través de internet, en streaming ou por esa outra vía que abrimos para todos e para todas. Eu non me vou deter agora na presentación do foro, dese carácter que ten de foro participativo, porque me acompaña na mesa Dolores Vilavedra, que ademais de ser vicepresidenta do Consello da Cultura e coordinadora da sección de Lingua, Literatura e Comunicación, é a coordinadora de todo o foro e ela tamén vai intervir agora a continuación de min. Simplemente, antes de rematar, quería introducir algunha consideración preliminar. Esta actividade, que comezou realmente o día 15 de xaneiro, cando anunciamos, e concluirá xa no outono, forma parte do labor de asesor e consultivo do Consello da Cultura Galega, que neste caso non orientamos pola vía cuantitativa de outras veces, de análise estatística de datos, senón de outra maneira diferente, porque, como levamos dicindo xa desde hai uns cantos meses, datos temos dabondo. Datos temos dabondo. Non hai que esperar milagres con novas enquisas que acheguen novos datos porque non mudarán a realidade. Hai datos ofrecidos desde distintas fontes con distinto tipo de enquisa, distinto tipo de metodoloxías, pero todas son coincidentes en que o diagnóstico non nos é favorable. Por tanto, non se trata tanto de recadar novos datos como de reaccionar diante dos datos que xa temos. O gallá, como causa desa reacción, ou como efecto, perdón, millor desa reacción, dentro de uns meses, dentro de uns anos, poidamos facer recadar novos datos que nos pinten unha realidade menos crítica. Empregamos un formato que xa ensaiamos con éxito noutros informes complexos realizados dentro do Consello da Cultura Galega, que é o do Foro Participativo. É un formato que nos permite escoitar moitas voces moi diferentes, voces que raramente están desde este lado da mesa, e que nos queremos poñer deste lado da mesa, e que non están habitualmente tamén pola súa propia situación dentro do territorio, dentro do ecosistema cultural, etc., pero que son voces que nós creemos que teñen moito que dicir e todos temos moito que aprender deles. Ademais, é un formato que nos permite recadar a participación de persoas e colectivos que están fora da nosa capacidade de convocatoria, tanto por alcance desa convocatoria como polo número de persoas que se poden convocar, pero que son persoas que estiveron, están e estarán dispostas a contribuir por diferentes vías. Convocamos, por tanto, a unirse a este proxecto participativo a cantas persoas e colectivos forman parte desa lexión de galegos e galegas que sosteñen a lingua coa súa práctica e o seu compromiso día a día aquí e acolá. Queremos que saiban que non importa a cor política, que non importa o estatus que eles consideran que teñen dentro dese complexo e rico ecosistema cultural. Queremos que, ademais daqueles, enviamos moitísimos convites a moitos axentes sociais, políticos, culturais, etc. Pero queremos que todos saiban que, aínda que non lles chegue o convite a participar polas vías que temos establecidas, todos están convidados. Queremos aprender das súas experiencias. Insisto, aprender moito de experiencias que se levan facendo moitos anos con moito esforzo individual e colectivo por todo o país. Algúnas foron experiencias frustradas, tamén hai que aprender,
se se frustraron polo qué, pero moitas outras son experiencias de éxito na contorna máis inmediata cando menos. Aprendamos do que eles nos teñen que ensinar. Por iso insistimos no de un país coa súa lingua. Todos. O foro é, en si mesmo, este modelo de foro participativo é un proceso demorado no tempo. Por iso, bueno, vai durar prácticamente un ano. Tempo para o debate, para conciliar achegas, para intercambiar información e experiencias, para superar diferenzas, para sumar novas voces e outras sensibilidades. Tempo para ir anuando todos os fíos e ensamblar todas as pezas. Pedimos a todos a altura de miras, a todos, os políticos, os xestores, os creadores, os ensinantes, os falantes, xenerosidade para saber escoitar, para saber respetar, para ter claros os obxectivos e que os obxectivos que cada un ten non teñen por que coincidir cos obxectivos do outro, pero poden ser todos obxectivos válidos, para ter incluso obxectivos ambiciosos, pero tamén para ter capacidade, pedimos capacidade para poder conciliar, para poder consensuar, para poder distinguir o pó da palla. Porque se bogamos todos na mesma dirección, poderemos chegar a porto. Logo, cando estamos no porto, ainda teremos tempo de sinalar os matices, as diferenzas, a amplitude de obxectivos que un ainda ve no máis alá, etc. Polo de agora, nos pedimos, por favor, que todo o país, todos os estamentos estean unidos coa súa lingua, a favor da súa lingua. Doi a palabra a Dolores Vilaverde. Moitas gracias. Ben, boas tardes. Aínda que non é tan habitual, que as grazas adoitan ir ao final, quería comezar, para non esquecerme fundamentalmente, polo capítulo agradecementos, en primeiro lugar a Presidenta, pola confianza en delegar en min a coordinación deste foro. Sei canto significa para ela dentro do que son un pouco os eixos da nosa cultura o idioma, non fai falta que o explique e, polo tanto, agradezo dobremente esa confianza. As miñas compañeiras e compañeiros da sección de Lingua, Literatura e Comunicación, porque este foro é froito dun pensarmos en común, fundamentalmente no derradeiro trimestre do ano 24, pensando que podíamos facer dentro do Consello da Cultura Galega a prol desta situación, para axudar o idioma nesta situación de emerxencia na que se atopa, a todas as que viñestes hoxe aquí a pensar connosco, a debater, e tamén moitas grazas ás persoas que nos seguen en streaming e a todas as persoas que están a enviar un cuestionario que está na nosa página web con propostas, ideas e suxestións, que está sendo unha canle participativa extraordinariamente rica, con moito traballo detrás, persoas que mandan ideas moi elaboradas, moi desenvoltas e que, por suposto, teremos en conta para o documento final de conclusións, que é do que debo falar eu agora aquí, de como se vai desenvolver este foro e como se vai brevemente desenvolver cada unha das sesións, empezando pola de hoxe. O foro vai ter 6 sesións, unha mensual dende hoxe, que abranguen áreas temáticas. Somos conscientes que quizáis demasiado amplas, mas non queríamos que o proceso se delongase demasiado no tempo. As áreas temáticas foron deseñadas un pouco seguindo as pautas da Carta Europea das Linguas. Hoxe, como saben, pensaremos sobre a cuestión da educación e socialización no noso idioma. A segunda estará dedicada á Administración, Xustiza e Servizos Públicos, que coordinará a profesora da Facultade de Dereito, Alba Nogueira. A terceira, Sanidade, Ciencia e Servicios Sociais, que coordinará a xornalista especializada en boa medida nestes eidos, Yolanda Casal.
O cuarto foro será Comunicación, Cultura e Acción Exterior, coordinada pola tamén xornalista Marta Veiga Izaguirre. A quinta, Economía, Turismo e Deporte, o coidado profesor da Universidade da Coruña, Jackson Rodríguez Soares, e a derradeira destas sesións temáticas, Sociedade, Crenzas e Participación Comunitaria, o coidado da mestra e escritora Rosalía Fernández Rial. Despois do ver, isto, o plan é acabarmos a comezos do mes de xullo e despois do verán queremos sacar xa o documento de conclusións que faremos público tras unha derradeira sesión de peche que será unha sesión conxunta, aberta, xa menos, digamos, estruturada e orientada efectivamente a afinar ese documento final de conclusións. Documento, en fin, xa a Presidenta explicou, perdón, cales son os principios que o inspiran. Eu só quería engadir unha cuestión, é que o noso obxectivo, a nosa meta, é formular un abano de propostas que poidan ser postas en marcha de xeito inmediato. Somos conscientes que os tempos da sociedade son distintos aos tempos da política e os tempos legislativos e precisamente como estamos convencidas de que a situación é tan urxente, insisto, o obxectivo do foro é diseñar unha batería de medidas que poidan ser postas en marcha de xeito inmediato, alén de outros cambios, como digo, legislativos, administrativos e demais que se poidan implementar. Sin máis, eu vou dar paso xa á sesión de hoxe, que está o coidado dunha persoa que é coñecida, penso, de todas as persoas que estamos aquí, porque leva tantos anos traballando polo idioma, en tantos ámbitos. Nel Vidal, colaborador estreito desta casa, porque foi membro do CDSG, foi un dos redactores, por exemplo, do informe sobre lingua e infancia que o Consello publicou no ano 22, coñece tamén o que acontece nese ámbito de trincheiras que son ás veces os servizos municipais de normalización, porque el foi técnico no Concello de Carballo, foi presidente da Cotenol e dende 2018 está noutra trincheira que é a de ensinar galego en educación secundaria. Nel diseñou e vai conducir, polo tanto, a sesión de hoxe. E o outro alicerce estrutural desta sesión serán as compañeiras de Rexenerando, Andrea Rico e Olga, que non a vexo, está ali. Elas van conducir a sesión. É responsabilidade delas que o tempo do que dispomos sexa aproveitado, que todo o mundo poida falar, que as ideas se canalicen cara onde queremos chegar e, polo tanto, medirán tempos, darán palabras, quitarán quizáis palabras, pero digamos que este traballo de dinamización, de organización e de facilitación, que é un pouco como a elas lles gusta definir a súa tarefa, pois confiamos a elas precisamente para levar a bo porto e aproveitar o mellor posible o tempo, o esforzo e o compromiso de todas as persoas que estamos aquí e, como digo, das que están participando tamén fora. Así que, sin máis, Nel, Andrea, o voso turno. Sí, escoítase? Vale, mentres que Nel e o resto da mesa vai ocupando posicións, eu que son Andrea e a miña compañeira Olga xa nos presentaron, simplemente queríamos facer énfase nun par de elementos que nos parecían relevantes e útiles para entender mellor a dinámica destas sesións e, polo tanto, facilitar isto, as intervencións, a participación, sabendo que os tempos son limitados e que os obxectivos son exixentes. Entón, para isto, pregos un momentiño de atención aquí, ainda que aí haxa movimento, e tamén a pantalla, parecíanos útil, por unha banda, entender máis esta idea de que roles están aquí representados nesta mesa. Como ben explicaron, hai unha coordinación en cada mesa que se encarga de pensar cales son os temas, cara onde precisamos ir e onde queremos chegar. Hai unha relatoría. A nomenclatura relatorías e filacero aínda está en discusión, pero válenos hoxe para explicar
que neste primeiro momento haberá unha mesa composta de persoas as que desde a coordinación se entendeu ou se quixo rascar un pouquiño, aprofundar dende a súa experiencia nas propostas e nas ideas que dende a súa perspectiva teñen para este momento para este momento histórico e para este momento da lingua. E a continuación da mesa faremos unha breve pausa e será o momento de falar ou de participar da fila cero. A fila cero poderían ser persoas que están aquí diante, que poderían estar na mesa, como moitas das que estades aquí, e as que se lles pediu tamén nesta chave propositiva e nesta chave de ideas que tamén, dende a súa experiencia, que é moi diversa, pois que pudesen pensar en 2, 3, 4 propostas, ideas, un pouco de urxencia, de emerxencia, de que sería o que rescataríamos para facer xa e que pudesen compartir aquí con nós. E, por último, aínda que apareza, co mesmo tamaño, estaría esta idea do público xeral, que no fondo é, cuantitativamente máis amplo, e onde de algún xeito están tanto as persoas que estades convidadas como público xeral como o resto da cidadanía. A este público xeral estáse apelando, como sempre, a través do streaming, a través da asistencia nesta sala e a través deste formulario que se nomeou e que parece que está collendo tamén moito peso, porque é unha oportunidade de facer chegar esas propostas e esas ideas aínda non asistindo presencialmente aquí, non? E incluso, se queda algo por dicir aquí, que se está moi animado, pois pode ser que en 4 horas non nos dea tempo, tamén pode ser un instrumento que vos convidamos a empregar a todas as persoas. Entón, con estes roles, a mecánica ou a dinámica que imos seguir e que se reflexa no programa que coñecedes e que tedes nese libreto. Despois desta pequena benvida e apertura, daremos paso á presentación das experiencias. Despois dela abriremos unha pequena quenda de palabra. Vai ser breve, porque o que quere é, sobre todo, clarificar, responder ou rescatar algo do que se diga na mesa, e tamén estratégicamente pensada para despois ir a tomar un café e se quedan cousas que compartir, pois poder facelo durante esa pausa. Despois da pausa, volveremos para este diálogo estruturado onde escoitaremos en primeiro termo a fila cero. Pedímoslle tamén a difícil tarefa de, en 3-4 minutos, poder traer esas propostas e aí sí, despois desa intervención máis estruturada, abriremos para o conxunto das asistentes. Basicamente, estes son os dous elementos que pensamos que poden axudar. A miña compañeira Olga estará recollendo moi atenta todas as intervencións, todas as achegas, porque a idea é despois trasladarlle o Consello para que sigan traballando sobre elas e elaborando ese documento final. E dende o meu rol, pois, sí, creo que teño a ingrata tarefa, ás veces, de vou intentar velar dos tempos e das enerxías tamén na sala, e isto quere dicir que en ocasións, sabendo tamén que estamos falando dun tema complexo, sensible e que o momento tamén o é, pois probablemente pode pasar que vos teña que pedir en algún momento pois que vaya rematando ou reconducir as intervencións, porque sobre todo, e este creo que é un sombreiro que temos que poñer todas as persoas aquí, queremos rescatar ideas, propostas. Entón, de novo, se vexo que vos ides cara a outros lugares super necesarios, pero intentarei rescatar para ver cales son as ideas e as propostas que hai debaixo das vosas intervencións. Nada máis. Se hai algunha dúbida, logo comentamos, e senón... Pois moitas grazas, Andrea. Grazas tamén a todas as persoas que estades aquí por querer participar deste proceso, que é un proceso de, como xa explicaron perfectamente as compañeiras anteriores, un proceso de recollida de ideas, de propostas. Por lo tanto, se estades aquí que ou ben queredes lanzar propostas ou ben queredes recoller propostas, entón as dúas cousas son fundamentais neste proceso. Quero comezar polo agradecemento á Presidenta e Vicepresidenta pola posta en marcha deste tan necesario foro por parte do
Consello por parte do Consello da Cultura, tamén a Olga e a Andrea da empresa Rexenerando por todo o traballo que van facer non só hoxe, senón ao longo destes meses de recollida de datos, de extracción de propostas e de tratamento de datos. Xa explicou Andrea as tres partes coas que imos traballar hoxe. Comezamos por esta primeira mesa coas compañeiras e o compañeiro que vou presentar agora. É unha segunda parte que podemos chamar informalmente de fila cero, na que van participar alrededor dunha dúcia de persoas, coas que falamos pola súa, digamos, por varias cousas, non? Pola súa inserción na sociedade traballando neste ámbito e pola súa capacidade propositiva, non? Hai algún estudante de bacharelato, algún estudante de universidade, algunha profesora de ensino infantil, algunha profesora de ensino primario, algunha profesora de ensino secundario, algunha persoa con experiencia na xestión de AMPAs como familia, etcétera, etcétera. Creemos, polo tanto, que está representado, aínda que todas elas a nivel individual, pero representado todo o sector da educación, de onde poden nacer e sair propostas moi interesantes. E, por último, pero non menos importante, será o tempo do resto do público, do resto de persoas que estades aquí, que seguramente traiades algunhas de vós, algunhas propostas e outras que irán nacendo aquí. En termos xerais, xa comentou a presidenta tamén que datos sobran, a situación sociolingüística xa coñecemos todas e todos, é que non é tempo de análises agora mesmo, non estamos aquí para analizar nada, senón que a finalidade é recoller esas ideas de mellora e propostas concretas de cousas que compre facer e que compre facer xa, de medidas que se poden executar. No ámbito do ensino, seguramente que todas as persoas que queremos unha mellor situación para o galego, o primeiro que pensamos e no que seguramente concordemos é que necesitamos un marco legal máis favorable. Mais con respecto a isto, unha premisa que lancei ás persoas que están aquí na mesa, que van intervir agora, as que lles dou paso, comentamos dúas cousas. En primeiro lugar, de pensarmos no marco legal, o interesante creemos que sería que medidas concretas debería recoller ese marco legal que queremos máis favorable. Como ten que ser iso favorable? Que cousas concretas ten que ter para ser favorable? Pero, ademais de medidas que teñan que ver co marco legal, seguramente se nos poidan ocorrer moitas outras que poidan non ter que ver con modificacións normativas, seguramente sexan moitas, e que se poidan executar sen que eses cambios, sen que se dean eses cambios que ao final non están na nosa man. De ser así, cales serían esas medidas concretas? Podemos pensar en propostas, medidas de acción executables desde o propio centro de ensino, executables desde a Xunta, executables desde concellos. Son moitos as mans executoras ou quen pode executar medidas, en algúns casos administracións, noutros casos non. Mais alén de medidas que requiran cambios normativos, hai moitas outras, moitísimas, que seguramente se poden desenvolver as que non lle afectan eses cambios. Desde pequenas medidas que podemos ir adiantando e que seguramente vayan saindo aquí, como necesidade dunha mellor xestión ou un mellor papel dos equipos de normalización e dinamización lingüística con máis orzamento, con máis recoñecemento, con formación, ata proxectos máis amplos ou integrais como posibilidade dunha liña voluntaria de enriquecemento lingüístico ou cousas das que iremos falando, pero moitas van ser pequenas de detalle e outras van ser máis globais. Así que para a primeira rolda de medidas imos dar un tempo máximo de 15 minutos ás persoas que nos acompañan. Se eu algunha virtude teño, esa creo que pode ser que sempre intento, casi sempre consigo tamén, a verdade, rodearme de persoas da mellor xente posible, daquelas persoas que fan as cousas ben, con vontade, con ilusión, con rigorosidade, con criterio, e por iso hoxe conseguín xuntar esas tres persoas que reúnen
que reúnen esas características. En primeiro lugar, vai falar Rosa Moreiras, que é unha persoa que participou e participa activamente nas campañas, medidas e accións de dinamización lingüística máis positivas que se puxeron en marcha nos últimos anos. En relación con esta mesa se cadra dúas concretas, como poden ser o proxecto Apego, que seguramente moitos de vos xa coñecedes, ou o proxecto piloto Modo Galego, que se está desenvolvendo no Concello de Ames, entre a Real Academia Galega e o propio Concello de Ames, pero tamén moitas outras, non? Algúns nomes dos que está detrás como impulsora en moi boa parte Rosa Moreiras, pois son o proxecto Youtubeiras, o Club de Debate, Enregueifate, Gústame o Galego, Galititokers, etc. E a continuación Ana Iglesias, que é profesora da Universidade de Vigo da área de Filoloxía Galega e na Facultade de Educación, nos graus de Educación Infantil e Primaria, polo tanto, un ámbito fundamental, ela como profesora de mestres e mestras que van ser quen vai traballar no ensino posteriormente, no ensino infantil e primario, experta e docente en conciencia lingüística, en didáctica da lingua, como sociolingüista, todos e todas recordaremos aquela análise cualitativa da lingua dos adolescentes, de falar galego non veo porqué, non? Con un proceso de escoita moi amplo de moitos adolescentes. E, ademais, desde a Universidade de Vigo iniciaron a posta en marcha do plan de galeguización dos graus de educación infantil e primaria, desde onde traballan na didáctica, na visión de usos lingüísticos dos futuros mestres e mestras. E, por último, Alberto Pombo impulsou varias das accións máis positivas e visibles do fomento da lingua no ámbito da adolescencia e desde o ensino, implicando na propia xestión desas accións a mozas e mozos. En concreto, a última delas, que todos temos na cabeza, como é aquí tamén se fala, iniciada na Coruña, estendida por centros de todo Galicia. Alberto, podemos definilo como activista da lingua e profesionalmente como profesor no IES Rafael Dieste da Coruña. Entón, damos ya a palabra xa a Rosa. Ben, boas tardes a todas e a todas. Xa está isto acceso, non? Escoitadesme, sí. Primeiro agradecerlle, como fixeron os compañeros ao Consello da Cultura, poñer en marcha esta tan necesaria iniciativa, que ademais eu creo que estou convencida que imos ser quen de entre todas e todas converter esta dificultade tamén nunha oportunidade para o país, nunha oportunidade para a lingua. Eu creo que asino todas e cada unha das palabras da presidenta do Consello da Cultura, que dixo que é necesario bogar todas e todos na mesma dirección. É o momento, eu creo que non podemos esperar moito máis, non? Agradecer, por suposto, tamén o convite ao Consello e ao propio Nel Vidal. Non lle fagades moito caso ás palabras que di, que é polo cariño. Vou expoñer, como ben dixo, contarvos así o máis rapidamente que poida dos proxectos. O primeiro, o proxecto Apego, e despois un pouco máis detallado o modo galego activo, non? Ambos os dos programas son proxectos colaborativos de dinamización lingüística que teñen como objetivo fomentar o uso da lingua dun xeito positivo en todos os contextos de socialización da rapazada. E suliño xa de entrada tres cousas: proxectos colaborativos, que me parece moi interesante, de xeito positivo en todos os contextos de socialización, non? Intentarei describilos así o máis rápido que poida, pero se tedes intereses, ambos os dous teñen as súas páxinas web, entón podedes remexer nelas para afondar un chisquiño máis ou contactar con calquera das técnicas ou dos técnicos que andamos por detrás, que afortunadamente somos uns cantos, non? O programa Apego, falar do apego aquí á beira de Nel, que foi unha das cabezas ou a cabeza pensante deste programa, e así un pouco de compromiso. Pero o programa Apego é un programa colectivo e cooperativo que procura incrementar a porcentaxe de nenos e de nenas que reciben o galego desde o berce e arroupar o seu uso no proceso de socialización dos 0 aos 6 anos, intentando que o galego se adquira xa como lingua inicial e que se use de xeito habitual. Foi desde o inicio unha iniciativa técnica colaborativa que xurdiu ao abeiro da Cotenol, presentouse alá por 2014 nun curso de verán traballando en lingua da Universidade da Coruña e púxose ao dispor da administración local.
Aquela idea ilusionante foise convertendo en proposta, en iniciativa, e fixose realidade grazas á responsabilidade e ao compromiso político e técnico, se cadra máis técnico e político, dunhas poucas administracións municipais que foron quen de artellar fórmulas para colaborar e para coordinarnos e así lograr que este programa pudese desenvolverse nas mesmas condicións en lugares con tamaños e recursos moi dispares e chegar directamente a unha boa parte da poboación galega e virtualmente a todas as familias que son moitas, e iso constanos, interesadas en encontrar medios que faciliten, apoien e arroupen a crianza e a socialización en galego. Nun primeiro momento, alá polo 2015, xuntáronse alrededor de 15 concellos, tan dispares como o Concello de Vigo ou o Concello de Rois, e nos 10 anos que leva de trayectoria o programa foronse sumando 32 concellos. Na actualidade, isto vai e ben, está activo en 20 concellos e suspendido en 12, basicamente por falta de persoal que o poida desenvolver. Este programa pon o foco, isto sí que me parece moi importante, no dereito das crianzas a adquirir a lingua propia do territorio que habitan, en todos os beneficios que supón para elas que o galego sexa a súa lingua inicial. Ademais de coas familias, o programa pretende intervir noutros eidos de socialización da rapazada, como poden ser as escolas infantís, espazos de ocio, espazos de conciliación, etc. E para ese proceso de incentivar, favorecer e colaborar na socialización en galego da infancia, facilítanselles ás familias argumentos, información, recursos e materiais tanto físicos como virtuais. Tamén se procura crear algo moi necesario, que son espazos de socialización en galego, e desenvolvense un amplo abano de actividades participativas, e de proximidade. Nos casos son actividades formativas máis dirixidas a nais, pais ou formadores, como poden ser charlas, obradoiros, etc. E noutros casos son actividades máis lúdicas e dirixidas tamén ás nenas e aos nenos, e aí todo o abano que vos poidades imaginar, desde concertos, obradoiros de arrolos, contacontos, teatro, viaxes, xogos, todo o que se nos vai ocorrendo, as propostas que nos van chegando. Todas estas actividades procuramos sempre que teñan un fío conductor, que sería achegarles ás familias recursos útiles e atractivos para favorecer unha crianza positiva, creativa e en galego. Cando se asiste a unha actividade de apego, non se trata só de vir a un espectáculo, a un obradoiro e de pasalo ben, que tamén, senón de sair dela con algo no peto, con algunha idea, con algún recurso para seguir compartindo lingua en calquera ámbito da nosa vida persoal ou da vida familiar das persoas que se achegan. Por último, o apego pretende tamén crear redes, tecer comunidade entre as familias con crianzas de 0 a 6 anos, como dixemos antes, con inquietudes e necesidades que moitas veces son comuns. Establecer unha comunicación fluida e un contacto entre os servizos de normalización e esas redes de familias que sirvan para arroupar ese fomento da lingua. Algo que distingue o apego de outras iniciativas de normalización lingüística é que son as propias persoas interesadas, neste caso as familias, as que se achegan ao programa en busca de recursos. E isto permítenos, as técnicas e os técnicos, ter unha conversa, unha charla individualizada con cada unha das familias que se suman, que primeiro tiñamos tasado que en media hora deberíamos rematar, pero sempre nos imos a preto dunha hora ou unha hora e pico, na que, partindo da súa situación sociolingüística particular, cada familia é un mundo, se comentan os obxectivos do programa, os beneficios de criar en galego e se lles achegan argumentos e recursos que favorezan esa transmisión. Despois dos anos que levamos traballando neste programa, temos que facer unha valoración, ou facemos, eu creo que todas e todos as técnicas que andamos por detrás, unha valoración moi positiva. Creo que é, sen dúbida, o programa que máis alegrías nos dá as técnicas e os técnicos, porque por ese contacto directo coas persoas destinatarias, porque vemos día a día que hai moitísimas familias interesadas en transmitir lingua. E mesmo atopamos casos, hai anos impensables, como familias que se animan a facer elas unha muda lingüística cando están agardando un bebé para que cando chegue o fillo ou a filla, o galego sexa a lingua natural da casa. Vemos que calquera actividade que propoñamos se enche nas primeiras horas. E vemos tamén como ao longo destes anos foron aumentando as propostas lúdicas e culturais para este público, as familias con crianzas de 0 a 6 anos, que moitas veces estaba esquecido do resto das programacións que había por aí.
E que botamos en falta? Pois, botamos en falta moitísimas cousas, claro. Vou escoller unha moi difícil, pero hai na que dicir. Botamos en falta tempo e recursos humanos e orzamentarios. Os servizos de normalización, como ben sabedes, son na imensa maioría dos casos unipersoais e temos que atender a moitas cousas. Entón, tempo e recursos humanos e orzamentarios para poder dedicarlle ao programa e para poder seguir traballando, que é o máis rico que ten este programa, e outro dun xeito planificado, colaborativo e coordinado, que nos coordinamos entre nós como ben podemos, sacando tempo, ás veces, de onde se pode. E, aparte diso, pois, así un pouco por indicacións, vou escoller 3 propostas ou 3 ideas que me parecen máis concretas e máis factibles e que tamén se precisan con urxencia. Eu creo que precisamos, é urxente, que hai tempo que non vemos nada, unha campaña potente e positiva que poña en valor os beneficios que supón para as nenas e para os nenos que sexan creados en galego. Temos que crear discurso nós, non podemos despois andar detrás e contradicindo outros discursos ou contestando outros discursos. Creemos xa ese discurso que é moi necesario, non? Despois eu creo que tamén é moi necesario incentivar a creación, a visibilización e a difusión de materiais e de recursos en galego. Xogos, contos, música, audiovisual, tanto para as familias como para outros espazos de socialización, de formación ou de lecer. Polo servizo de AMES pasaron cerca de 500 familias con esas charlas dunha hora. Eu creo que non atopei a ningunha que non soubera o que son os cantajuegos. Familias con un neno pequeno ou que estaban agardando un bebé. Pero moitas pois non saben nin quen é Pacolas, nin quen é Paco Nogueiras, nin coñecen contos en galego, nin coñecen un arrolo, nin coñecen un xogo de dedos. Estes recursos non chegan, non están chegando ás familias. O que hai, que os hai, de moita calidade, pero non ten a difusión que ten que ter, nin a visibilización que é necesaria. Entón, eu creo que iso é urxente, urxentísimo. E despois, outra é, temos o marco normativo que temos, pero eu creo que ainda así poderíamoslo adaptar, para que as escolas infantís de 0 a 6, públicas e privadas, porque podemos, agora mesmo, podes intervir nos dous ámbitos, non? Porque as privadas son todas subvencionadas tamén. Sexan espazos nos que se garanta algo tan básico como que as crianzas rematen esa etapa educativa cunha competencia similar en ambas as dúas linguas oficiais, que sabemos que non está pasando. Entón, intentemos adaptar, intentemos xogar co marco normativo que temos para que iso sexa posible. Creo que máis nada, do modo galego. Eimos co outro proxecto, a mellor un pouco ten menos anos, entón o mellor é menos coñecido. É un proxecto piloto aínda, o Modo Galego Activa, é un proxecto de investigación, avaliación e acción en dinamización lingüística que se desenvolve tamén de xeito colaborativo entre a Real Academia Galega e o Concello de Ames. Desenvolvese en todos os centros educativos de infantil, de primaria e de secundaria do municipio. Bueno, de secundaria empezamos a pilotar este ano, só con primeiro e segundo da ESO, entón tampouco non teño moitos datos, mas que o que podemos ter son impresións de como funcionou este ano, pero en primaria se temos algo máis de experiencia. Que estea a Real Academia Galega, xa o digo agora, detrás deste proxecto, é algo moi positivo, porque non é o mesmo chegar cunha proposta ou cunha iniciativa a un centro educativo que parta do Concello, que parta do Servizo de Normalización Lingüística, que pode haber máis roces, que detrás estea tamén unha institución que ten ese prestixio, non é que avala este proxecto. Creo que foi moi importante, desde o inicio, podermos contar coa colaboración da propia Real Academia Galega. Este proxecto bebe de iniciativas xa existentes dentro e fora de Galicia, como son os 21 días co galego e máis agora, o plan de desconfinamento da lingua galega, desafío 48 horas, Galeguízate, Euskaraldia ou de entrada Parla en catalán. Botou a andar no ano 2021 tras a publicación do Mapa Sociolingüístico Escolar de Ames, que foi un amplo traballo de investigación que permitiu establecer unha diagnose de partida. E desde aquela, baixo paraugas do Modo Galego, foronse desenvolvendo diversas accións orientadas á rapazada, ás familias e ás profesionais de educación formal e non formal. Neste curso, no 24-25, desenvolveuse a terceira edición do programa e, como dicía antes, por primeira vez pilotouse neses primeiros cursos de secundaria. A programación completa non vou entrar nela, e os recursos achegados e unha mostra das actividades que se realizaron en cada centro poden verse na página do programa, entón remesedes por ali e ides vendo, e xa non entramos agora aquí.
Case vos conto como surdiu isto, e surdiu case de casualidade, aproveitando, a menor escala, pero unha dificultade que apareceu nun centro educativo e converteuse nunha oportunidade. Foi alá polo ano 2016, cando a responsable política de normalización lingüística en Ames era Isabel Vaquero. Entón, un día, Isabel chegou ao Servizo de Normalización Lingüística cunha chea de caixas cargadas de papéis. Eran enquisas con información sociolingüística que un centro de case 500 alumnos, o CEIP Agro do Muiño, deseñara para coñecer a situación sociolingüística da súa comunidade antes de elaborar o seu proxecto lingüístico. Esas enquisas, todas en papel amplas, pasáranse a todas as familias do centro, a todo o profesorado e a todo o alumnado de primaria a partir dos 6 anos. O caso é que unha vez rematado ese proceso de consulta tiña unha información moi valiosa e tamén moi voluminosa, que non sabía moi ben como tratar. Agora que facemos con todo isto? Ocorreuselle pedirlle axuda naquele momento a responsable política de normalización no Concello, e así chegaron aquelas caixas ao Servizo de Normalización Lingüística de Ames. Con todo aquel material que nós tampouco sabíamos moi ben como tratar, contactamos co Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega, que rapidamente se interesou e se embarcou no proxecto, complementou a investigación e extraeu os resultados. De aí saiu o primeiro estudio sociolingüístico de Ames, que foi a lingua no Colexio Agro do Muiño. Presentáronse públicamente eses resultados á corporación, en primeiro momento, á veciñanza en xeral e a toda a comunidade educativa, e pareceu interesante e necesario implementar ese estudo en todos os centros educativos do Concello, públicos e privados, e incluir tamén os espazos de educación non formal, nomeadamente, que en Ames, ademais, presume diso, os servizos complementarios de educación, comedores, bos días cole, tardes divertidas, e as escolas deportivas e culturais. E de aí xurdiu o mapa sociolingüístico escolar. Xa nese primeiro momento, que isto se estendera foi unha demanda dos propios centros despois daquela primeira presentación. Entón, os centros comentaban, fixose no agro, pois nós tamén queremos que se faga ali, entón houve vontade de colaboración. O obxectivo deste proceso de investigación, ademais de coñecer a realidade de xeito exhaustivo, era ir implicando a toda a comunidade educativa, as familias, o profesorado, o monitorado, o alumnado, nun proceso de intervención que xa daquela se pensaba a longo prazo. Cos datos na man do mapa fixéronse moitísimas presentacións públicas nos centros, coas AMPAs, coa corporación, coa veciñanza, e foise justificando e, de alguna maneira, creando a necesidade de futuras intervencións que reverteran a situación e que garantiran o dereito das nenas e dos nenos a adquirir e a facer súa a lingua do seu territorio. O mapa pode verse na rede, nun concello como de Ames hai dous datos que nos chaman a atención ou que resaltaban. Era que nun concello periurbano, cunha media de idade de 40 persoas, de 40 anos, con moitísima poboación nova, tiñamos un dato que realmente nos sorprendeu, que tiñamos alrededor dun 55% das familias con nenas e nenos en idade escolar que tiñan o galego como lingua de uso habitual na casa. Baixábamos despois a lingua coa que empezan a falar as crianzas e víamos que caía en picado. E as familias, a rapazada, alrededor dos 3 anos, que cando empeza a falar, rapazas que empecen a falar en galego, chegábase ao 32%. Eu creo que é un dato moi significativo porque pon de manifesto dúas cousas. Deixar de usar a lingua non é unha decisión persoal. As nenas e os nenos non deciden en que lingua van falar. Tampouco familiar, porque víamos que as familias falaban galego e os nenos non falan galego. E víamos que ese proceso de muda lingüístico, de abandono da lingua, non é na adolescencia, é moito antes, no primeiro momento da socialización, alrededor deses 3 anos que as crianzas empecen a socializar. Era un dato moi importante. Entón, neste contexto, xorde o modo galego con dous obxectivos centrais. Por un lado, activar o uso do galego, con especial foco na oralidade, e crear espazos seguros e cómodos nos que empregalo, non? E para isto parecíanos que cumpría varias cousas. Unha, estimular o de xeito positivo en todos os contextos de socialización, achegar mensaxes positivas e atractivas que activasen o uso, achegar recursos e referentes lúdicos e educativos que favorezan a identificación coa lingua e promover a reflexión sociolingüística
tanto entre a rapazada como entre as persoas adultas que interveñen neses contextos. Unha reflexión que nos axude a entender que hai detrás deses usos lingüísticos e tamén que nos axude a realizar unha escolla lingüística consciente, a non deixarnos levar. O proxecto dirixiuse a todo o alumnado, profesorado, persoal de servizos e as familias de educación infantil, de primaria, como dixemos antes, e este ano os 2 cursos da ESO. Participaron 3.000 nenos e nenas, 200 profesores, 150 monitores e monitoras de 11 centros educativos do Concello, de todo o Concello. Ademais, convidouse tamén ás familias e a toda a veciñanza de Ames a activar o modo galego. O enfoque colaborativo e aberto do proxecto permite que edición tras edición se avalíe, aquí está o papel, sobre todo, da Academia do Seminario de Sociolingüística, se avalíe os centros educativos participen e acheguen propostas para a programación. Isto implica xuntanzas constantes de traballo tanto coas coordinadoras dos equipos de dinamización lingüística dos centros, cos membros do claustro, houve xuntanzas en todos os colexios con todos os membros do claustro, ademais de coas AMPAs e coas coordinadoras do persoal dos servizos de complementarios que son en Ames 150 monitores e monitoras. O forte do programa do modo galego é o compromiso lingüístico. Entón, no inicio do programa, convídase ao alumnado e ao profesorado, que me parece moi interesante, a comprometerse a empregar o galego o máximo posible en todos os contextos, durante un período determinado. E desde os centros educativos comunícaselles ás familias o inicio dese programa, a súa motivación, por que se fai, por que é necesario facelo, e convídase tamén a que se sumen á iniciativa. Fóronse introducindo cambios, como fomos dicindo nas diferentes edicións, e así, na última edición, a estrutura foi a seguinte. O primeiro día asínase en todas as aulas un acordo de compromiso lingüístico, alumnado, titor ou titora negocian ese compromiso e pactan un premio para a aula no remate da experiencia. O acordo queda reflectido nun contrato asinado conxuntamente que vai permanecer durante todo o mes que durou a actividade nun lugar visible da aula para lembrar que hai aquelo asinado. De aquí adiante, diariamente, as aulas terán que visitar a páxina do programa e aí atoparán un reto relacionado co uso da lingua que terá que ser completado nas seguintes 24 horas. O alumnado que completa ese reto recibiu este ano un adhesivo coleccionable, que sería, isto como quedaría, que representa un superpoder da lingua e que vai pegando aquí, vai coleccionando ata chegar ao final. Ala, vai. A finalidade tamén é que con isto, de alguna maneira, reforzar e lembrar ese compromiso que teñen asinado. Eses retos fanse en 24 horas, a maioría fora do ámbito escolar, entón tamén é unha maneira de chegar ás familias, de que as familias estean pendentes da actividade e visiten a páxina web, que tamén é o que nos interesa para que vexan os recursos que se poñen ali ao seu dispor. Hai retos moi diversos, uns máis complexos, outros máis sinxelos. Cada unha das 3-4 semanas había un reto que simplemente era algo visible para fachendear de termos lingua propia, presumir dela e dicirlle ao mundo que estábamos orgullosos e orgullosas de falar en galego. A primeira semana era levar determinose que a cor da lingua ia ser azul, entón o primeiro día era levar unha peza de roupa azul, a segunda semana era levar as uñas pintadas, podía ser con esmalte, podía ser con rotulador, que non quixera pintalas porque no inicio isto xerou así bastante debate, podía poñer unha gomet. Aquel día ou aquela semana esgotouse o esmalte azul no comercio de Ames. Entón, un pouco así para dar unha idea de como foi funcionando. Vou saltar aquí varias cousas. Ademais, ias avaliando día a día, o alumnado, había un momento do día que valoraba canto tiña activado, iso mediuse cunha aplicación que nos permitía a nós tamén ver xusto no momento cantas aulas estaban participando, como ia o funcionamento colexio por colexio, e rematouse cun acto festivo con todos os rapaces e rapazas do Concello bailando unha peza que se creou para
fechendear para o propio programa. Non me dá moito tempo, pero non quería deixar de dicir isto, que se traballou tamén cos servizos complementarios con estes monitores e monitoras que son persoal do Concello e que aí temos bimbios, aí podemos traballar. En principio, os usos lingüísticos deste persoal están regulados por a Ordenanza de Fomento do Uso do Galego no Concello de Ames, pero a ordenanza é un papeliño que moita xente non lê nin sabe que existe. Entón, traballouse con elas para crear un modelo lingüístico que aplicara no seu contexto, facendo conscientes do seu papel como educadores e facéndoos conscientes de que eles son modelos de lingua por rapaces e para rapazas, que teñen unhas obrigas lingüísticas e que teñen que cumprilas. E a parte diso, que é positivo que as cumpran para eles e para a rapazada coa que están traballando todos os días. Ese modelo editouse nun folleto, nun cartel que estivo tamén ou está presente aínda en todos os comedores do Concello. Intentouse ter unha pequena sesión de formación con eles, non foi posible, entón, optamos por uns cadernos de autoformación que funcionaron bastante ben. O proxecto é un proxecto de investigación sociolingüística, agora mesmo desde o seminario están traballando desde a academia, están traballando nun volume no que contará como se foi facendo, como se foi xerando e que se poñerá a dispor de quen o queira utilizar para que o adapte, para que o utilice no seu contexto. Despois destas edicións, o que máis positivamente valoramos, nun minutinho remato. Un minuto. Eu creo que o máis positivo deste programa foi conseguir que socialmente se transmita a necesidade de intervir, poñendo o foco no dereito das nenas e dos nenos, e poñendo foco en que o galego sempre suma, nunca vai restar nada. Isto foi clave para que un programa voluntario como foi isto conseguise unha participación masiva e non atoparamos en ningún dos 3 anos que leva en marcha un rexeitamento explícito a ningunha das accións. Algo tamén importante é que o alumnado galegofalante se sentiu motivado e empoderado e que os servizos educativos se converteron en espazos de comodidade para o uso da lingua. Foi tamén positivo que se descubriran materiais e recursos divertidos e atractivos, que o programa fose flexible para que se pudesen achegar novas propostas ou que en cada aula se pudese adecuar ás características da aula. Foi positivo que o alumnado se divertise, que se sentise protagonista e que o seu traballo fose posto en valor e que se conseguise visibilizar socialmente o tema da lingua dun xeito positivo durante todo o Concello, pois naquel mes foi tema de conversa. Imos a propostas, partindo de aí que me parecen que poden ser factibles, propostas ou ideas, non chegan a ser propostas. Sería traballar sempre con mensaxes positivos e cambiar o foco para poñelo nos dereitos das crianzas, non nos da lingua, que non lle importan a maioría da xente non teñe nin por que importar. Lle conto unha anécdota pequeniña. Nunha foliada final que tivemos, ve un rapaz querido, dunha familia comprometida, me saudar, e dixo: Rosa, sabes facer avións? Sei, Entón trouxeme un papeliño, unha cuartilla, na que estaba a canción que estaban cantando, que estaban as familias ali convidadas. Pero, Antón, esta é a canción do modo galego, como che vou facer aquí un avión con isto? Impórtame un pito, faime un avión. E Antón non tiña por que importarle para nada, que era canción ni nada. Entón, eu creo que hai que mudar ese foco e poñelo no positivo que vai supoñer para todas e para todas nós usarmos a lingua. Alixeirar a carga de traballo dos problemas que encontramos nos centros e que están saturadísimos sempre, en infantil, en primaria e de secundaria xa non se falan. Entón, eu creo que tamén é necesario alixeirar a carga de traballo do profesorado e aumentar os créditos horarios das persoas que formen parte dos equipos de dinamización e achegarles tamén recursos económicos para que poidan desenvolver o seu traballo. Deseñar accións colaborativas entre varios centros ou entre os centros e tamén en colaboración onde os haxa cos servizos de normalización lingüística. Visibilizar e combater a presión grupal, por non chamarlle acoso lingüístico, que sofre o alumnado galegofalante para crear espazos de comodidade para o uso da lingua. Creo que tamén sería factible nos diferentes centros crear dun xeito consensuado modelos lingüísticos de centro que regulen os usos fora das aulas do persoal docente e de servizos e que fagan conscientes a ese persoal do seu papel como modelos de comportamento lingüístico tamén.
O mellor non hai que ir a mínimo, pero podemos chegar a un consenso, saber que lingua deberíamos utilizar nos corredores, porque tamén estamos traballando. Por último, volví un pouco adiante, xogar co marco normativo que temos. Non sei se podemos cambiálo ou non, ou se vai ser posible. Pero, mellor co que temos, pódense propoñer algún cambio. Por exemplo, propoñer experiencias piloto de inmersión lingüística voluntarias e incentivadas e avaliar os resultados. Ou propoñer que se varíe ou que se rote en cada centro a escolla e que cada curso, as materias que se imparten en cada unha das linguas, vayan variando respetando as porcentaxes que estén establecidas. É dicir, este ano toca impartir física en galego, pois por ano tocará impartila en castelán. Ir variando tamén sería unha maneira de que tiveramos eses materiais en galego que agora mesmo non hai das materias de ciencias. Non teñen por que ser sempre así. E creo que máis nada, e desculpade pola tardanza. Moitas grazas, Rosa. Sabemos que é complicado ás veces concretar. Pídolles tamén aos compañeros intentar concretar nas propostas máis que nas análisis. Damos a palabra a Ana. Moitas grazas tanto a organización como aos participantes. Quería empezar presentando vos o plan de galicización que temos na Facultade de Educación e Traballo Social, que xa adiantou nel. Non me deteño en explicar moito en que consiste. Poñovos aquí importancia da influencia top-down, porque cando a nós se nos propuxo este plan de galicización, realmente a proposta viña da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral de Política Lingüística, e a nosa facultade chegou a do reitor e do director de normalización naquela altura, non? Entón, penso que non é o mesmo presentar a todo o profesorado dunha facultade, a todo o profesorado universitario, un plan destas características seré, digamos, avalado desde arriba, que se o mellor a idea que na ten dos docentes que presentase desde abaixo. Neste caso, a presentación foi así, como vos digo, desde arriba, e ademais, con promesa de dotación económica. Dotación económica importante para que, digamos, o orzamento dunha facultade. En principio, a dotación económica estaba destinada, desde a traducción de materiais, porque, claro, o docente, cando pasa de impartir a súa materia en castelán a facer un galego, lógicamente, ten toda unha serie de materiais, PowerPoints, documentos, actividades, etc., en castelán, e un traballo a maiores traducidos, ofrecer ese servicio de traducción, formación, claro, hai profesorado que necesita formación para todos, lógicamente, teñen perfil de galego, pero non é o mesmo falar galego en determinados ámbitos que impartir a docencia de galego. Formación, actividades de dinamización, de sensibilización, de concienciación, etc. Para iso estaban destinados en principio os campos. Entón, este é un proxecto que, en principio, como comentaba Ney, frustrado en parte, porque non soubemos máis da Xunta. Isto propúsose, dinero, fixemos a fotos, hai uns xornais que se poden recuperar do ano 2019 e non soubemos máis, nin chegaron os cartos, nin nada. Entón, constame, vamos, por información que teño, como facultades que empezaron e acabouse diluindo e acabouse, permitidme a expresión un pouco, deixando morrer, en parte, supoño que debido a estas circunstancias. Na nosa facultade intentamos seguir adiante a pesar desta falta de apoio desde arriba, digamos. Sí que teño que dicir que a reitoría sí que nos apoiou e, por exemplo, sí que nos dotaron económicamente para esa producción dos materiais, porque digamos que é o mínimo necesario para poñer en marcha. Pero a hora de o que me interesaba destacar isto tamén, aparte, do propio plan en sí, que implica o 80% da docencia en galego. O que se nos pedía era iso, que poidésemos, e aí retomo tamén as palabras de Rosa do compromiso, que obtivésemos o compromiso dos docentes que parten tanto en educación infantil como en educación primaria de, como mínimo,
o 80% das materias impartidas en galego. Isto sería para incluir progresivamente a outras áreas. É dicir, o primeiro ano sería o primeiro curso, o seguinte ano engadiríamos o segundo, o terceiro e o cuarto. De acordo? Pero pensamos que se trata de unha porcentaxe realmente moi ambiciosa. Entón, claro, a dúas en concreto, porque quisemos ir a máis cuestións actitudinais que había, sí que me parece tamén especialmente relevante porque creo que o alumnado sí que nota ese clima favorable ao galego nunha facultade como a nosa, porque xa vos digo, temos a sorte de que hai figuras de referencia, como son, por exemplo, os integrantes do equipo de canal, o profesorado que ocupa postos de coordinación, etc., que están moi implicados co tema da lingua e ao final o alumnado iso creo que acaba percibindo. Entón vedes aquí como case o 40% dicían que lles gustaría exercer a súa futura profesión en castelán e isto, cando acaban terceiro, é o mesmo alumnado que contesta en Quisa. Cando entra en primeiro e cando acaba terceiro. Redúcese a un 7%. Entón, bueno, a nivel actitudinal parece importante. Entón, dicía o tema da influencia, non? Como vos digo, a nos isto ven nos proposto desde arriba, pero quizáis agora que temos este modelo implementado e con resultados xa en principio positivos, penso que quizáis tamén se pode propoñer a diferentes facultades nas que ademais hai esta importancia, non? Os nosos graos de infantil e primaria son graos que se chaman profesionalizantes, porque teñen como objetivo claro unha profesión moi concreta. Entón, que quizáis se poida estender a este modelo sin contar coa Xunta, quero dicir, non? Senón que desde abaixo, ou desde os equipos de canais, ou desde unha institución, ou mellor como o Consello, non? Que promova isto nas diferentes facultades, que se poida levar a cabo a nosa experiencia é positiva, aínda que xa vos digo que tampouco implementamos coa forza coa que tiñamos pensado e, de feito, co plan que deseñamos, porque faltou esa dotación económica e porque desde arriba houve esa desvinculación. Pero, ainda así, nos seguimos intentando implementalo e case cumprimos esa porcentaxe do 80%. É verdade que pasa tamén o de sempre, non? Que o mellor hai algún docente que ten os materiais en galego e logo acaba pasándose oralmente o castelán, non que o propio alumnado che comenta este tipo de cuestións, hai que seguir traballando sobre iso, non é todo maravilloso, pero en principio isto percíbese, non? Con respecto ao tema da formación, era isto que vos quería presentar, entón o noso alumnado vai traballar nos centros de infantil e primaria e, polo tanto, ten que traballar co decreto actualmente vixente, non? Con respecto ao decreto vixente, queríamos propoñer tamén sacarlle o máximo partido, como comentaron tanto Rosa como Nel, non? Sen, por suposto, todos e todas os que estamos aquí, o que queremos é derrogar este decreto, non? Creo que sobre iso non haberá moita dúbida, non? Pero o que intento transmitirvos é que sen derrogalo, porque iso igual nos custa máis, aínda así creo que o decreto permitiría sacar máis proveito en favor da lingua galega do que o mellor sacamos, que tamén penso que en parte polo discurso institucional, que non promove isto, por suposto, non? Pero fixadevos que o terceiro parágrafo do decreto nomea a Lei de Normalización Lingüística con ese famoso artigo 14.3 que establece que hai que garantir a igualdade de competencia nos dois idiomas e que logo retomarei para unha das propostas, pero non só iso, é que nomea a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, o propio decreto di basearse niso, partir diso, e máis, nomea o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega e engade aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia en setembro de 2004. É dicir, o decreto afirma no seu terceiro parágrafo que parte de todo este marco que logo o propio decreto incumpre, non? Entón, é un pouco para que o propio decreto nos permite apoiarnos no que el mesmo establece, non? Entón, digo, tirar o máximo proveito do decreto que temos.
É o que temos, loitaremos porque o derroguen, pero, mentres tanto, que podemos facer, non? Entón, eu detectei, nós detectamos, os titores e titoras de practicum da miña facultade, detectamos que hai algúns, bastantes, non sei canto, non teño número, pero centros educativos que descoñecen que hai 2 artigos dese decreto que están anulados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E traio-vos aquí esta captura de pantalla porque o portal da lingua galega da Xunta de Galicia non informa sobre esa cuestión. O que fai é presentar o decreto tal como se aprobou no inicio e no apartado de legislación que está aí marcado en verde, o único que ofrece é o decreto tal cal. Se clicades nesa ligazón, aparece o decreto tal como se aprobou no seu inicio. Pero o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anulou 2 puntos, 2 artigos dese decreto, o 5.2 e o 12.3. Entón, o primeiro é, o mellor, incluso a través dos sindicatos, digamos, que se informe sobre esta situación, porque, ademais, son 2 artigos realmente relevantes. Vale, púsenos aquí riscados, pero non aparecen así riscados no propio portal da Xunta de Galicia. De acordo? E a maiores destes 2 artigos que están anulados xa e que, polo tanto, non hai que cumprir, senón o contrario, non? Cumprilos suporía ir en contra da lei. O primeiro artigo relacionado con educación infantil recolle, na etapa de educación infantil o profesorado usará na aula a lingua materna predominante entre o alumnado. Isto era igual no decreto 124/2007, é idéntico. Ben que deberá ter en conta a lingua do contorno. Aquí é cando empeza a cambiar con respecto ao decreto 124/2007, pero ainda así, quedándonos co que di o Vicente, o chamado de plurilingüismo, procurará que o alumnado adquira de forma oral e escrita o coñecemento da outra lingua oficial de Galicia, dentro dos límites da etapa ou ciclo. A nosa sensación, e polos estudos que hai, parece que a maioría dos centros quedan coa primeira parte do artigo e esquecen a segunda parte, non? Porque este decreto sí que establece que hai que incorporar a outra lingua de forma tanto oral como escrita
en lista de espera. Vale, ben, entón, a maiores disto, quería engadir tamén, aínda que foron medidas que xa foron saindo, seguro que saen aquí hoxe, polo tanto xa non me estendo máis, por non roubar tempo ao resto de persoas, pero efectivamente tamén me parece moi interesante actuar ou poder actuar en ámbitos que non están legislados polo decreto, non? Pareceme moi importante, que tamén comentou Rosa, esa colaboración coas AMPAs, porque as AMPAs en moitos centros escolares son as que organizan os comedores escolares, as actividades extraescolares, que ademais son ámbitos de lecer para o alumnado, nos que é por ese motivo tamén moi importante que estea presente a lingua galega. O Plan Madruga, por exemplo, que en algún caso o levan as AMPAs, pero comentábame nel que en moitos outros casos son os concellos, entón, creo que igual pode ser fácil actuar en colaboración cos concellos ou coas AMPAs para establecer este tipo de medidas. Por último, outras dúas ideas, a recuperación do programa preescolar na casa, que foi un programa que funcionou moi ben, que non hai ninguna lei que proíba o programa, non? Quero dicir que son estes ámbitos nos que podemos actuar non fora da lei, sino que non están legislados e podemos propoñelos e podemos incentivalos, non? E despois, bueno, esta última idea que sí que estaba recollida explícitamente no decreto 124/2007, pero que no 79/2010 non se di nada ni que sí ni que no, digamos. Entón, este curso de lingua e de sociolingüística para o profesorado que entra, polo menos, na liña de conseguir este compromiso, non? Esa palabra clave como que ao final temos que concienciarnos e concienciar para estar todos nese compromiso pola lingua común. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Ana, pola concreción das propostas, e damos xa a palabra a Alberto Pombo. Vale, vou intentar, Nel, de feito, se me dis a que hora o termino, intento clavarcho. Son profesor, entón, claro. A 42, 3 minutos extra. A 42, está marcado. Vale, pois nada, quería facer un brevísimo agradecimento, pero non por iso menos honesto. Faime moita ilusión o convite que me fixo o Nel, o que presentei reticencias iniciais, non por non querer estar aquí, sino por ese medo que nos entra a veces de querer separar, non? De a min funcionoume isto, non sei se pode ser un modelo para outros, pero dicía que quería agradecelo porque sei que é un convite honesto e xeneroso, porque sempre é un placer volver a esta casa e polas compañeiras que comparto mesa, sen dúbida, agradezolle a Rosa esa mención a Galeguices de que xe quedou moi atrás, e vou facer camisetas co que dixeches, quero dicir, houve cousas aí que eu quero levar xa ao instituto. Ben, nada, eu vou, é un pequeno PowerPoint de 10 imaxes, na última xa veñen as conclusións. Eu son profesor de secundaria, antes de chegar a secundaria fui un profesor na Escola de Idiomas, e antes de ser profesor na Escola de Idiomas fui un profesor no ensino universitario. Entón, todo isto foime como levando a ver, non? Pois, que diferentes son os modelos, non coñezo evidentemente os que, pois, a primaria e todas as que son tan fundamentais, mais vou no centrar na última das experiencias. Eu levo 3 anos no Instituto Rafael Dieste da cidade da Coruña, e gostaríame dar un dato que pode ser significativo para entenderse como funcionou o noso modelo. Eu cheguei ao instituto e todo o mundo falaba do rapaz xitano que acabou o bacharelato, un rapaz que o instituto existe desde o ano 89, dese rapaz xitano que acabou o bacharelato, e do rapaz galego falante do instituto. É un instituto grande, é un instituto que ten, alrededor de 600 alumnos, porque andan flutuando cada ano. Quero insistir nisto, 600 alumnos, un rapaz galego falante. A cuestión é que cando, a mí me teñen levado a dar conferencias por aí adiante, sempre aparece unha visión desde fora que probablemente como adultos podedes entender que
Sí, pero este é un modelo que se aplicou na Coruña, por favor, entendede que é un estereotipo que vou facer, que é unha ciudad de pijos, non? Entón, os nosos nenos son nenos pijos e por iso non falan español, etc. Como estades vendo aí, e é fácil a referencia a través do estadio de Riazor e da praia, o noso instituto está situado, bueno, pois nun espazo polo que moitos e moitas de vós, cando accededes á cidade, pasades, coñécese popularmente como a Rotonda do Pavo, así que seguramente vos dades conta dese pavo real, bueno, pois é o instituto que está nesa esquina. Pero se reparades ben na imaxe, o noso alumnado primeiro ven do que sería o sur da imaxe, que é o barrio da Agra do Orzán. Ese barrio é un barrio de arquitectura fascista e, polo tanto, é o barrio de Europa con menor cantidade de zonas verdes, como moitos sabedes, pero é que se reparades para o que sería a marxe oeste do ecrán, tamén vedes aí hai vacas. Quero dicir, os nosos rapaces viven nun entorno que despois do instituto é descampado. Ou son, bueno, ora hai unha especie de pelotazo urbanístico que se dará aí que algúns de vos coñeceredes. Pero en todo caso, son, creo que é preciso e pertinente destacalo, as rendas familiares, segundo os últimos dados do IGE, máis baixas da cidade da Coruña. É verdade que nós temos outros institutos de referencia, por exemplo, o Instituto Histórico da cidade, a menos de 2 kilómetros, pero esas rendas medias, insisto, medias familiares, duplican as dos nosos alumnos. Entón, son alumnos de base migrante, tedes aí un exemplo dos países que pode haber, pero tamén me gustaría mostrarvos, non sei se se dá visto, non descarguei a imaxe con moita calidade, unha mostra das linguas que temos no instituto. Fálase tehuelche, fálase galés, fálase xaponés, fálase ido, erbo, fula, en fin. Polo tanto, o noso instituto é un instituto riquísimo en diversidade lingüística. E o noso alumnado, tiñades aí o dato, o 35% naceu fora directamente. Pero se vamos ao orixe familiar, que moitas veces os marca de mesma forma perante a sociedade, superamos o 66%. Reparade entón que para eses rapaces o acceso á lingua galega está condicionado, como se explicou aquí no decreto e non vou parar, pois a regulación dunha serie de materias exclusivamente, porque non hai vía familiar, porque proceden de África, de Asia, de América, de Europa, mesmo de outras realidades do Estado español. E tamén proceden dese modelo que todos coñecedes, de familias gregofalantes que, pois nun proceso que non corresponde analizar agora, foron perdendo a lingua. En todo caso, cando eu chego a dar clase de galego a ese contexto que estou dicindo. Pois eu debo dicir que tampouco percibín por parte dos rapaces especial estereotipo e non nego que existe entre a rapazada un estereotipo evidente que lles chega a través de redes sociais e de ese escaso contacto que teñen coa lingua galega. Pero no noso caso non. No noso caso son rapaces que simplemente non teñen acceso, non existe ninguna maneira de chegar. Entón, pois vedes que aí menciona esa experiencia que houbera con Galeguiza, te foran uns alumnos que traballaron, entón ocorreuseme que tal vez, traéndolle rapaces do bacharelato de outros institutos, a falar de música, que é algo que sempre pode conectar, bueno, pois se podría facer. Entón, fixouse unha especie de acción, intentouse dar unha serie de divulgacións nos medios. Insisto que vou explicar unha serie de accións que fixemos, pero que van a levarme a explicar a conclusión de todo isto. E aí, poñendo un pouco foco na rapazada e encontrando un pouco sensibilidades dentro do noso instituto, eu veño de tocar no metal galego, chego ao instituto e está Arcadio González, membro dos Amigos dos Músicos, temos unha serie de afinidades a nivel musical e é nos fácil, digamos, querer traballar con isto cos rapaces. El naquel momento, o profesor de filosofía, levo e delega e propoño a posibilidade de facer unha exposición con isto, que despois se moveu por outros institutos de Galiza, e é grazas á solidaridade, como sempre, das compañeiras que intentan dinamizar calquera proposta, pero decía que chega un momento que compartimos cos rapaces e os rapaces dignos que non é moi interesante, que todo iso de quen son as fillas de Casandra que lles dá igual. Entón, xusto antes de imprimir, hai un cambio de orientación e hai que facer, bueno, pois, por que este rapaz considera que hai que escoitar, pois en que este exemplo eran moitísimas outras, como imaginades, porque hai que escoitar as fillas de Casandra. E de repente pasou a ser información entre iguais. Tens que escoitar isto porque este videoclip pasa non sei que, ou porque aquí na letra fala de drogas ou fala do que sexa, pero de repente interesáballes. Entón, eso deu nos espazo a idea de, bueno, hai que seguir traballando por estas vías. 42, teño presente.
Entón, nunha aula de o meu primeiro ano, son profesor de cuarto da ESO, para os que non traballedes con ese material, basicamente o que lles entra na literatura, que o que me interesa a min, é entre 1916 e século XXI, o que se produce hoxe en día. Pero reparade que para min como profesor é unha sorte poder dar as Irmandades da Fala na cidade da Coruña, porque todas as iniciativas culturais despertan un orgullo, que si Real Academia, que si Cova Céltica, que si propias Irmandades, que, é dicir, desperta un orgullo nos rapaces, tamén hai rapaces de familias galegofalantes, que tamén arrastran ese prexuízo, pero no noso instituto, insisto, popular, un día estou dando clase e unha é bisneta de Salvador Mosteiro, director da nosa terra, outro é bisneto de Manuel Cris Freire, porque a cidade é moi pequena. Entón, vaise conectando, un pouco vexo que se vai conectando esta serie de ideas e os rapaces pregúntanme por que hai en clase. Lembro a rapaza que levanta a man e pregúntame por que existe entón esta idea que eles comparten de que en Coruña se habla moi pouco gallego. Cando están como redescubrindo, vamos decirlo así, a idea de que a Coruña é unha capital histórica do galeguismo. Bueno, pois así naceu a necesidade, entón hai que facer algo para transformar a realidade inmediata, a realidade dos seus barrios. E nace unha idea simple, que o que máis levou foi, digamos, pensar unha idea de mensaxe, que era como identificamos os espazos que queiran apoiar a idea do galego. Bueno, pois, isto a veces foi incluso mal entendido. Houbo xente que nos decía que o facíamos como unha concesión, cando digo xente estou falando de algo moi marginal, pero simplemente quería contextualizarlo, como que era unha concesión ao español, non? Como aquí, además del castellano, tamén se habla gallego, cando isto era un identificador dos negocios, de aquí falase galego e aquí tamén se fala galego e aquí tamén, ese tamén era sumatorio, non? O caso é que, como sempre, os rapaces superaron calquera tipo de expectativa. Nos tiñamos unha intención inicial de que fixeran me parece que eran 300 cartaces a distribuir, nada, entre 90 alumnos, pouco máis de 3 cada un, que o fixeran por grupos e que tiveran unha pequena formación que era interesante para nós, unha formación a respecto de que fai un técnico ou unha técnica de administración da lingua. Entón, entendede que cando un rapaz entra nun negocio e se pon a dar unha pequena explicación a mínimamente demorada que sexa, van pensar que queren vender rifas, lotería ou algo para actividade escolar. Entón, isto partía dunha frase que era: hola, podo poñer un cartaz do instituto? E a partir de aí interesábanse os negocios, facíase unha foto, divulgábase desde redes sociais, pero o que aconteceu que nesta experiencia piloto, os rapaces, en lugar de poñer 300 cartaces, puxeron, eu pedirei 100, que non o contextualicei, eles puxeron 300, pero levaron a 500. Nos mostrámoslo en redes sociais e despertou ilusión de moita xente. Recibiu un premio, estou intentando condensar incluso nas imaxes, recibiu un premio e iso permitiu que outros institutos de Galiza moi generosamente e moi solidariamente quixesen recoller o modelo. Entón empezaron a preguntar se se podía facer desde outros centros. E aí convertémoslo nunha campaña nacional. O anterior fixérase, entendede, no mes de maio, estaba terminando un curso escolar, a nos funcionounos, pero lanzamos unha convocatoria pública, contactamos con unha serie de medios que nos axudasen a alongalo, e sumáronse 200 centros de todo o país, de primaria, secundaria, universidades, ciclos de formación profesional, etc. Só por darlle unha dimensión numérica a todo isto. Estamos falando da coordinación de máis de 20.000 rapaces exercendo activamente dinamización porta por porta. Reparade que non hai ninguna institución neste país que tivese capacidade económica para facer unha medida como a que estou dicindo. Estamos falando, polo tanto, de 50.000 espazos galeguizados polo propio alumnado, polo traballo da contorna. Novamente, isto nos permítenos acceder a unha serie de premios con dotación económica e damos unha reorientación que onde vou levar, quédame un minuto, pero vou ir como un misil, 3 minutos. E entón, nesta nova reorientación, nos estamos traballando sempre desde unha idea que os propios rapaces, un pouco nesa idea que falaba Ana das medidas compensatorias. Isto, no fondo, falaba Aniel ao principio tamén do activismo, exerce unha militancia. Nos metemos aí unha serie de horas moi por fora, evidentemente, das que somos remunerados. Pero todo parte dunha idea que é necesaria de crear un espazo de prestixio para os rapaces. Desde un centro bonito, que pode parecer algo trivial, é dicir, un centro que lle faga ilusión, e sobre todo despois de, por favor, ten en conta o contexto que analicei, a un espazo profesional. Entón, nos primeiro decidimos crear unha imaxe corporativa. É dicir, non podemos actuar como é delegado e non sei que. Somos, aquí tamén se fala.
temos unha imaxe cos rapaces, enténdase, desde parámetros profesionais de empresa. Nos nunca condicionamos o que din os medios e isto despertou moitísimo interese dos medios. Entendedes, por exemplo, e probablemente algúns de vos dos que estades aquí veríades o vídeo de Viggo Mortensen falando en galego e nin souberades que algúns de vos pois que era da iniciativa. Isto saiu en medios argentinos, saiu en Telecinco, saiu en Televisión Española, saiu en La Sexta, pero consecuentemente crea un modelo para as familias que representa o galego como unha oportunidade, porque o meu fillo, de repente, que era un neno migrante, é un neno que está pois, na Radio Galega ou na Televisión de Galicia ou onde sexa falando de todo isto. Ben, pois nesta visión corporativa nos decidimos un proxecto a longo prazo. Por exemplo, os textos do curso pasado, todos os textos que había desas grabacións que vou explicar agora que facemos, etc., facíamola 3 profesores. E este ano que teñen, digamos, un modelo estético, de estilo, de empresa, de por onde queremos que transiten, xa o están facendo rapaces e estamos identificando texto creado pola alumna de tal curso. Ben, nós aí decidimos, primeiro, a necesidade de expandilo, contactar cunha serie de referentes culturais, algúns deles internacionais, e poño un exemplo que ides entender perfectamente. Os nosos rapaces fixolle ningunha ilusión que Viggo Mortensen falase galego porque non saben quen é. Claro, porque é unha cosa de viejos para eles. Pero en todo caso, o que sí que é interesante é que seus pais sí que lles fixo moitísima ilusión. E os medios de comunicación, entón de repente eles xa lles facía ilusión tamén, non? E, sobre todo, a partir de aí decidimos, pois entón hai que facelo aínda moito maior. Ben, vistes antes a imaxe, nós temos o estadio de Riazor ao lado e iso sí que é referencial para os nosos alumnos. Ese é un espazo de prestixio para eles. O Riazor Blues é un espazo de prestixio para eles. Entón temos que contactar co Depor. Temos unha primeira reunión co Depor, na reunión co Deportivo pedimos 5 medidas e novamente decidimos ampliálo, porque se isto é unha campaña nacional, pois temos que falar co Racing de Ferrol, co Celta, co Lugo e co que sexa. Bueno, foi un proceso, non vou decir moi longo, porque se cada resolveuse en 2 meses, o que pasa que nun equipo humano constituído pois, por 3, 4 persoas, refírome a profes, pois é moi difícil conseguir todo iso. Ainda así, conseguimos algo que nós creemos que foi un acordo histórico e só vos quero encoraxar as persoas que vos guste o fútbol en reparar como o Celta de Vigo non abandonou ese compromiso. É dicir, hai pouco publicou un contrato persoal da asinatura dun xogador e mostraba, digamos, aos medios que estaba feito íntegramente en galego. Entón, é verdade que por ser un equipo de primeira división se cadra a reunión que máis demoramos e que máis nos custou sacar adiante as propostas, etc., foi o Celta, pero teño que decir que os compromisos foron máximos por todos os equipos polos que contactamos, porque aí están eses, pero están os da ACB e están, en fin, avanzo. Con ese diñeiro, o que decimos é, se son profesionais, ou enténdase ben, se actúan como profesionais, entón hai que formalos como profesionais. Tedes aí, pois, no centro, a unha alumna, Sara Peñeiro, respondendo aos micrófonos de Telecinco, pero interésame máis que veixades o resto, que como rapaces traballan con profesionais do sector, non son profesores do noso ensino, do noso instituto, perdón, realizando grabacións audiovisuais, que no fondo pois, é un campo no que este Arcadio González e eu nos movíamos moi cómodamente, e os rapaces, primeiro, con un material moi precario ou con material cedido, pois, neste caso, por nosos dous, comezan a facer, e estou pensando, por exemplo, tedes aí nas imaxes, arriba a esquerda, Alberto Castaño, a Xencia G, que fai os anuncios de Estrella Galicia, ou do Deportivo, etc. Ou abaixo tedes a Tomás Axeitos, que aquí en Santiago ten os estudos a Ponte, onde grabou, bueno, pois desde Tanxugueiras, pero eses son os que forman os nosos rapaces. Entón, de repente, que o que me interesa agora é, vos reparade que eu, como membro do equipo de dinamización, entro nunha clase, peto e pregunto se pode sair non sei que alumno que está fora Antena 3. Ou se pode sair, porque vai ter un obradoiro de 4 horas con Nuno Pico de Grande Amore, que vai a darlles un curso de como facer producción musical en galego. Entón, no noso instituto, onde vos decía ao principio que había un alumno galego falante, son números pequenos, que non vos engane a porcentaxe, houve unha suba do 3.500%. Canto a alumnado galego falante. Porque que agora temos, pero agora non me refiro a alumnos que definen que falan un pouco máis galego, sino alumnos que no instituto pasaron a ser monolingües en lingua galega. Nos non lle pedimos a Oliezer, que naceu en Cumaná, no Caribe, que fale canai en galego. Pero o certo é que, sin pedirlle iso, acontece que a nai, a través dos fillos, queren falar galego, non? E falábanos de broma compañeros da Escola de Idiomas de Galego que estaba vendo un aumento nos pais, non? Que querían sumarse, digamos, á iniciativa dos fillos. Sigo avanzando. Entón, e xa estou concluindo, estou na última diapositiva antes das conclusións. Todo isto, que representa, como os decía, unha oportunidade,
nós seguimos levantando. Por favor, non se tome como unha falta de humildade o que vou decir, senón como un recoñecimento ao traballo dos rapaces. O que tedes aí na imaxe central é o primeiro concerto profesional organizado por un instituto. Cando digo profesional, refírome a que non tedes por que sabelo, organizar un festival exixe desde contratar hotéis, a billetes de avión, a vallas antipánico, a medidas sanitarias, a o que for, a jaimas, a catering e tal. É un festival profesional, insisto. Pero os organizadores son os rapaces. E, sobre todo, para nós non era tan importante, que o é, que lle gustase a música que viña aos rapaces, que, insisto, foi, no? Como que os rapaces visen que existe unha realidade na Coruña capaz de mover a 5.000 persoas, porque esa foto que tedes aí, vou dar un dato que creo que vai ser máis significativo. O maior escenario que se pode contratar na Galiza ten unha boca de 14 metros, é ese. Todo o que ven a partir de aí, o escenario que pode ter o Morriño ou o Son do Camiño, son escenarios feitos ad hoc, a medida, construídos para iso. Por tanto, os rapaces ven primeiro un resultado profesional e segundo, que hai 5.000 persoas cantando a coro cancións de temas galegos. A incidencia do equipo, no noso caso, aquí tamén se fala, non chamamos EDLG en ningún momento, que tivo no noso instituto, pasou a constituir, e isto se cadra, para mí é unha novidade, e se cadra tamén para moitos de vos, é unha sorpresa, o guai no noso instituto. Hai peticións e hai lista de espera e non hai ningún requisito académico para entrar, pero sí que temos xa incluso a capacidade de apartar rapaces de non tiveches aí unha mala contestación, comentounos tal profe, vas estar apartado 2 semanas, de dinamizar o galego. Ben, entón, e xa para concluir, intentei ir nel o máis rápido que puiden, basicamente para nós o modelo, e insisto, nós somos moi conscientes de que aquí tamén se fala, é algo que funcionou no Instituto Rafael Dieste da Coruña, que cada centro ten a súa realidade e que desde unha acción individual non imos transformar a sociedade, que isto precisa dunha organización, dun cambio estrutural e dunha serie de políticas activas. Nós simplemente exercemos a nosa forza de traballo e a nosa militancia para conseguir no noso entorno o que poidemos. O primeiro foi que identificamos os espazos de prestixio para a nosa mocidade. No noso caso estaba ligados á música, pero que se estivesen ligados ao cinema eu estaría aquí falando dun festival de cinema e se fose de danza estaría falando diso. Unha vez identificamos os espazos de prestixio, creo que é preciso darlle unha reorientación aos equipos de dinamización da lingua. Non porque as persoas que están neles non teñan a maior das vontades, senón porque non hai formación e sabedes que nun centro podelle caer dinamización lingüística porque implica unha reducción horaria ou porque implica o que for, a xente que non ten ningún tipo de ferramenta e que na súa mellor vontade, e eu pasei por centros que así o facían, o equipo de dinamización da lingua galega é a comisión de festas coa que se organiza o Magosto, a festa da filloa ou calquera cuestión que para os rapaces non ten ninguna vinculación e para min tampouco coa lingua galega, co feito de falar galego. Lembro, non o trouxen aquí, imaxes que teño de algúns institutos polos que pasei, urbanos, quero resignificar isto e non lle estou quitando ninguna importancia, por favor, a nosa cultura patrimonial, son un rapaz de rural, plenamente orgulloso diso, pero en abril os porcos van ao cubil, encher dese tipo de refráns un centro urbano, que esas referencias en español non as teñen, non? Os propios libros de texto, repararedes algunha vez, cando vexades os libros de galego, fan referencias á tradición, pois aos gaiteiros ou aos peliqueiros, ou que for, todo a favor, non se me entenda mal, pero o libro de español ten moi claro que fala de comunicación internacional, interconexión e modelos de software. Cando din clase por primeira vez, estaba o libro posto, tanto de español como de galego, e lembro que eu quedei un poquinho sorprendido, era terceiro da ESO, e estou vos falando de hai nada, de hai 7 anos, que o léxico que se daba na primeira avaliación en terceiro de ESO era léxico referido á morte, ao Camposanto, Esquela, todo iso. E con moita curiosidade quixen ver do que falaba o libro español, e falaba de elementos de comunicación internacional, videoxogos, etc. Despois, creo que é importante que para que os rapaces asuman o proxecto teña identidade. Aquí falouse de modo galego, aquí falouse de galeguízate que mencionabas ti. Unhas serie de iniciativas que teñen etiqueta. Porque os chavales nunca van a asumir eu teño un proxecto de innovación lingüística do Instituto de Ensino Secundario Rafael Dieste da cidade da Coruña no que queremos facer isto. Non, non somos modo galego, ou non somos galeguízate, ou non somos, neste caso, aquí tamén se fala. Entón, creo que as persoas que traballan nesas áreas podrían facelo así. E, finalmente, a externalización dos resultados é algo que creo que falabas ti da necesidade de crearmos modelos, de crearmos
non cousas para que a xente poida consumir. Se cadra tive moita sorte na vida, pero pareceme bastante doado poder externalizar o que facemos. Primeiro, a través das redes sociais, segundo, porque hai unha rede de apoio de moitos de nós que estamos dispostos a estar divulgando estes materiais, etc. E porque, sobre todo, iso é o que xera ilusión no contorno. Teño que facer só dúas mencións. Como fixen dunha forma moi rápida, nos, eses rapaces, gravan a bandas profesionais da música galega, organizan concertos, Vicente Muiño, Xavier Díaz, organizanos eles e grabanos eles todo o proceso. Gustaríame que, por favor, se podes, botedes unha vista a este traballo dos alumnos en calquera rede social, YouTube, Instagram ou TikTok, poñendo aquí tamén se fala, sorprenderedes probablemente os resultados profesionais que consiguen os rapaces. E dous, último apunte, e con isto concluo, que se facía unha alusión á lei, e ti facías moi ben, Ana, cando falabas da importancia de que estas cousas veñan a veces desde arriba. Eu teño que facer un recoñecemento que eu fago sempre, que é que isto foi posible grazas ao equipo directivo de Rafael Díez, que animou a sacalo fora do instituto, que facilitou que se pudese facer todo isto. Por lo tanto, coñezo moitas experiencias de xente que está intentando facer cousas así, que por medo á lei, non porque a lei diga iso, senón que por pánico, por evitar o que poidan decir, antes citaba, marginalidade, non? Porque son voces moi minoritarias, non saen. Grazas de novo. Moitísimas grazas, Alberto. Dúas anotacións con isto, porque falei dos equipos de dinamización ao principio. Todo isto que acaba de comentar Alberto, os equipos de dinamización teñen aproximadamente unha hora a semana un profesor, algúns dúas como moito, non? Entón, aí está outra proposta tamén, a visión. É un orzamento de aproximadamente 300, 400 euros ao ano que dan no mes de maio. Entón, aí hai unha segunda proposta de horas e orzamento. Gustaríame dicir unha cousa moi breve respecto disto. Eu son o xefe de departamento de lingua galega e a veces cando vou por outros espazos comunico o orzamento que ten, por exemplo, o noso centro. Nos somos o departamento por número de alumnos con maior dotación económica de todo o centro. Somos 5 profesores e temos para repartir entre os 5, para programar en todo o ano, para dinamizar a lingua galega, 192 euros en total. Sí? Recollo a palabra? Andrea. Sí? Sí. Sí, sinto, sei que é super difícil condensar tanto traballo, tanto esforzo e tanto amor e tanta vontade en tan pouco tempo. Estamos rematando a hora do café, ou estaría rematando a hora do café. Sí, digo isto porque imos xa fora de tempo, imos ter momento para o café a continuación. Entón, sabendo que probablemente pasaron moitas cousas aquí, nas cabezas, de irnos inspiradas ou ter moitas preguntas, sí que vos preguntaría ao público se hai algo que precisades como compartir agora xa, preguntar directamente á mesa, tirar de algún fío ou nomear algo, como moi, sintéticamente, ou non, ou igual imos para o café. Entón, sí, preguntaría isto. Hai alguén que queira intervir? Puxémolo tan difícil como claro agora. Senón... Ou porque tedes que marchar, ou porque queredes agora con respecto á mesa, ou o que sexa, agora sería o momento. Non quero que ninguén marche así con algo na lingua que sinta que é relevante dicir agora. Tamén creo que unha boa maneira de seguir conversando con Alberto, con Ana e con Rosa é tomando un café e volvendo en 20 minutos. Parece que sí. Entón, retomamos as propostas. a iso dous avisos. Un, que son as 6 menos 5, entón retomaríamos a sesión a 20, a 6:20, e a fila que está aquí, si podedes, por favor, levar as vosas cousas con vos, porque imos remodelar un pouco o espazo. Vémonos a 6:20. Encantoume, parabéns, Ana. Encantoume. Eu quero ver iso, eu quero esos datos, presentar os mecanismos. A mí no creo que ves, pero claro, estou pensando que a ti mesmo reconociches que ti te moves no ámbito da música, que te moves no... No, quero dicir... Bueno, ahora non, pero non...
pensamos en expectativas, non pensamos no que estamos facendo, non? Pensamos nunha expectativa de futuro, e iso se salga ten que ver con isto, non? Estamos aquí nun venres no que queremos crear un horizonte de expectativas positivo para a lingua. É venres, é un día duro, non? No momento no que estamos na lingua, pero imos conseguir crear un sábado, ou non un sábado, pero un horizonte de expectativas para o que temos aquí varias persoas, que vamos chamar así informalmente finacero, que trouxeron algúns deberes feitos da casa, digamos. Todas e todos que les poder participar, ter alguna proposta, pero algunhas persoas pedimosles que xa trouxesen alguna idea pensada, non? Alguna idea para imaginar e crear ese futuro, ese horizonte desexable que todas e todos queremos, persoas que pensamos, xa presentei antes, non presento máis agora, pero hai algunha estudante de bacharelato, unha estudante de universidade, profesores de todos os niveis, persoas moi variadas, pero que creemos que poden ter un carácter propositivo ou ideas polas súas experiencias, vitais ou demais, favorables para a lingua. Non vos presento así, cada un de vos, cando empecedes a dicir cales poden ser as propostas que pensases, podedes dicir en 10 segundos quen sodes, mellor, así xa vos presentades vos directamente. Sí? Empezamos con Tamara. Podedes falar así, recolle todo. Vale, boa tarde, eu son Tamara Rial Montes, son profesora de Lingua Galega e Literatura no IES de Chapela, en Redondela. E o que vou traer hoxe aquí son algunhas actividades ou propostas coas que veño traballando ou colaborando nestes anos e que poden ser de interese para o galego, especialmente en contextos castelán falantes como é o caso de Chapela. A primeira actividade, que é na que me vou parar un pelín máis, é a chamada Unha Semaniña Enteira. Trátase dunha actividade que foi impulsada por Olga Nogueira e que leva xa dende o 2023 consolidada no Concello de Redondela. De xeito que nesta última edición, que xusto foi a semana pasada, participamos 11 centros do Concello. Ademais, colaborando de maneira activa co propio Concello, con outras entidades, como dende o Conservatorio de Música, a Escola de Música de Chapela, os clubs deportivos, é dicir, os espazos nos que o noso alumnado pasa a tarde tamén, e, bueno, moitas outras entidades que lle deron presenza na vila a esta iniciativa. Trátase dunha actividade que busca potenciar a oralidade, lanzando un reto a toda a comunidade educativa e non só ao alumnado. De feito, a participación do profesorado é tamén moi importante. Un reto consistente en empregar o galego en todos os contextos da vida ao longo dunha semana inteira. E aquí, xurdiron así, cando empezamos a sumarnos, debates de como facelo, facelo como algo voluntario, como algo obligatorio, sobre todo, o principal debate, se telo ou non telo en conta de alguna maneira na cualificación da materia de galego. Non todos os centros de Redondela o facemos da mesma maneira, pero no noso caso é algo voluntario e tamén decidimos que non teña esa repercusión na nota, porque para nós debe ser algo que parta doutro punto, que sexa por un compromiso, que sexa por unha certa conciencia lingüística, e a verdade é que se anota o alumnado de maneira masiva. E aquí ven tamén outro punto, é que despois da primeira edición na que nos participamos, a verdade é que a sensación que nos quedou no profesorado foi un pouco de desencanto, porque partíamos dun punto de moita ilusión polo elevado número de persoas que se anotaran, e porque vimos o primeiro día, o luns, éramos un centro galego falante polos corredores, era unha cousa maravillosa, pero iso foi o luns. Foi pasando a semana, iso foise diluindo, e dábanos a sensación que a gran maioría das persoas o único que facían en galego era gravar un pequeno audio ao final do día, que era o que nós tiñamos para ir facendo o seguimento do reto. Con todo, tamén soubemos, quizáis, darlle unha volta a isto, entender que ao mellor o que tiñamos era que cambiar o enfoque, saber que posiblemente non íamos ser capaces de conseguir ter persoas galego-falantes durante unha semana, pero soubemos tamén ver que estábamos facendo moito máis que se non fixésemos nada. Primeiro, vimos que o
propio alumnado nós tamén percibimos que mellorou a súa competencia en expresión oral e a súa fluidez en galego. Logo, creáronse contextos de uso, posiblemente moitos menos dos, bueno, posiblemente non, moitos menos dos que nos tería gustado, pero creáronse contextos de uso, e usouse o galego no centro e fora do centro, e as familias tamén se sumaron en moitos casos, empregaron o galego como lingua de comunicación nos fogares, e ademais creáronse moitas situacións de reflexión sociolingüística que tamén son importantísimas. Sensibilizouse a toda a comunidade educativa da situación de emerxencia lingüística, mellorouse as actitudes cara á lingua, ainda que tamén é certo que tampouco somos un centro no que existan moitos prexuizos. E ademais, o alumnado coméntanos que se fan preguntas, pois que se preguntaban a min por que cando alguén me fala en galego entón eu lle contesto en castelán, porque durante esta semana me propuxen con miña nai falar galego, vexo que nos fai ben as dúas e pasa a semana e deixo de falar galego, é dicir, se cadra non mudaron os usos, pero polo menos empeza a haber algo aí. Entón, isto un pouco canto a semaniña e do resto vou dicir dúas frases. Eu creo que outras propostas poden ir un pouco nesta liña de crear contextos reais de uso do galego e que canto máis desvinculados estean eses contextos do profesorado e da materia de galego, máis enriquecedor vai ser. O noso centro, por exemplo, leva moitos anos celebrándose tamén a Semana da Ciencia en galego, que organizan todos os departamentos de ciencias do Instituto. Todos os días desa semana hai actividades en galego, e ademais a semana remata o venres coa celebración da Feira Científica que dura toda a mañá. O propio alumnado atende os postos da feira e atende en galego durante toda a mañá a todas as persoas que a van visitar. E iniciativas como estas son evidentemente moi enriquecedoras. Ás veces tamén, sorprendentemente, créanse espazos nos que de maneira espontánea se empeza a empregar o galego de forma non cuestionada. Por exemplo, nós temos un equipo de igualdade que é a Brigada Violeta. Reunímonos algúns martes ao mediodía e non sabemos como foi posible, pero nas nosas asembleas, nas que a mellor hai 15 persoas do alumnado de diferentes niveis, todo o mundo emprega o galego. En ningún momento se alguén fala castelán se lle di nada, ni nunca se expuxo nada sobre a lingua. Pero supoñemos que pola presenza de que do profesorado que estamos ali, ao final somos 7 persoas, ou as que sexamos, dependendo da reunión, todas galegofalantes, e o alumnado sí que nos toma como referentes de algún xeito e empregan o galego de maneira espontánea. Entón, eu creo que iso, que temos que avanzar cara aí, que non temos ferramentas para o cambio dos usos lingüísticos, pero sí para avanzar ao traballo das actitudes lingüísticas e para mellorar a competencia do alumnado, que é básica para que realmente poidan ser libres a hora de escoller que lingua queren empregar. Moitísimas grazas, Sara. Facemos así unha rolda super rápida, intentando que sexan 3 minutos, tanto como moito, e despois se hai alguna chega, algún comentario que queramos falar con o público, ou alguén a chegar algo máis, perfecto. E a ver, eu extraño que por romper un pouco, sabendo que hai diversidade entre as persoas que participan, e que igual unhas están máis afeitas a falar nestes espazos e outras non, e é un pago, entón tamén como que se sintan un pouco libres a non seguir a rolda. E un pouco a enerxía, que teñen un pouco de enerxía para falar agora, podes fazer caso ou non? En principio, seguimos a orde para saber quen intervén despois, pero se alguén quere... Aclarado. De roda, de roda. Eu son María Pose e son estudante en segundo de Filoloxía Galega aquí na Facultade de Santiago de Compostela. As propostas que eu trouxen xorden un pouco da miña experiencia como neofalante de galego e que repartín en tres bloques conforme as idades. Teño unha serie de propostas a nivel infantil, a nivel adolescente e máis cara a xuventude. Comezando co nivel máis baixo, o infantil, quería rescatar unha idea que comentou Rosa antes, esa invisibilización dos recursos infantís, como por exemplo os contos ou tamén material audiovisual. Creo que pode ser unha boa proposta crear xornadas de contacontos, que eu sí que tiven a sorte de experimentar na miña infancia, pero recalcando que sexan xornadas con certa frecuencia, periódicas, que non se quede en algo anecdótico, que forme parte da educación deses nenos e desas nenas. Por outra banda, tamén,
cantidade de debuxos, de series, que moitos de nós recordamos en galego, e aos que os nenos non teñen acceso. Entón, tamén desde os centros pode ser unha boa idea propoñer certas horas semanais para a visualización como unha actividade entretida deste tipo de contidos. Pasando agora ao ámbito da adolescencia, dos institutos, considero que unha das principais trabas coas que se atopa o galego é os estereotipos cos que se asocia. Os adolescentes, ao final, moitas veces atribúen a esa lingua un aspecto tradicional, como tamén comentaba Alberto. Eu creo que é importante expoñer distintos referentes que a eles les poidan resultar máis coetáneos, como poden ser influencers, creadores de contido, que moitas veces permanecen tamén invisibilizados e que están aí e aos que non teñen acceso por ignorancia de que existen. Entón tamén pode ser unha boa idea expoñer a estas persoas, incluso convidalas aos centros, se se dispoñen a ir. E o mesmo coa música, tamén considero que pode ser unha boa ferramenta por testemunhos de amigas que comezan a falar galego a partir de que comezan a escoitar novos grupos, pois tamén pode ser unha boa vía de entrada. Con respecto tamén a algo que comentaba Rosa, o feito de traballar sempre con mesas expositivas, eu aí discrepo un pouco. Creo que é importante poñer o foco no grave desta situación. Que os adolescentes vexan que realmente estamos nun punto moi preocupante, porque ás veces eu creo que se saturan con datos, con porcentaxes, eu creo que iso pode contribuir a trivializar un pouco o problema. Quizás charlas, creo que sería o máis conveniente no caso de que non se poida levar a cabo, a mellor con pequenos cortos, expoñer o verdadeiro problema e facerlles entender que sen a lingua non hai unha cultura. É dicir, coa marcha do galego, coa morte do galego, morre toda a nosa cultura. Nós non podemos concebir as nosas cantigas, as nosas formas de gastronomía, de cultura, sen a nosa lingua. Entón, poñer aí o foco é que eles, non falando galego, son cómplices tamén de maneira indirecta da desaparición desa lingua. Xa para finalizar, con respecto máis á xuventude, centrándome no ámbito universitario, creo que unha boa medida pode ser a creación dun podcast en galego. Falando cunha compañeira que estuda na Universidade na USC, pero no campus de Lugo, comentábame que están comenzando cunha iniciativa dun podcast en galego para promover a lingua. Creo que pode ser interesante espallar esta iniciativa ao resto de facultades e que cada unha asocie o seu podcast ao seu ámbito de estudo ou que falen de temas variados, pero mantendo sempre a lingua galega. Tamén pode ser unha forma de que xente que non está habituada a falar en galego comece a través deste tipo de iniciativas a introducir a lingua na súa vida. Con isto sería todo. Moitas gracias. Muchísimas gracias, María. Non sei se alguén quere rachar a ronda ou seguimos por María tamén. Eu son María Maroño, son estudante de bacharelato, primeiro de bacharelato do IES Eduardo Pondal, aquí de Compostela. Eu trouxen así un pouco para comparar veño do centro do rural de Touro, e este ano pois cambiei para Compostela xa que non temos bacharelato ali. Principalmente notei o cambio en que son a única galego falante probablemente de todo o bacharelato, que sí que foi un choque moi grande, xa que en Touro a maioría son os galego falantes. Entón, tamén tomei moita conciencia, xa tiña, pero a raíz disto. Entón, eu creo que o profesorado debería como formarse para visibilizar o problema e facerlo chegar. Dicía Olaia Maneiro nunha conferencia aquí no 2022, se non lembro mal, que temos un tesouro, e ele ensinaron a guardar así dende pequena e a transmitilo. Entón, agora que estamos perdendo, é un pouco o que decía María e o que decía Rosa, que temos que transmitilo tal e como é a gravedade do asunto. Tamén temos que ter, ainda que eu faga bacharelato de letras, materias de ciencias que se poidan dar en galego, porque hai centros que sí, que a poden dar en inglés, e por que non en galego? Se o inglés non ten nada que ver aquí.
presumimos de ter moitos idiomas cando tan siquiera estamos coidando o noso. Despois, a creación de materiais editoriais para dar clase é fundamental. Eu xa coñezo profesores que están creando libros na propia lingua porque a queren dar en galego. Espertar o alumnado tamén é unha cosa moi importante, sobre todo porque os vexo como moi dormidos, eu poñéndome no papel de alumna e vendo os meus compañeros de clase que nos están dando conta da gravidade do problema. Entón, eu creo que mediante estas medidas se pode revertir a situación e facerlles creer que eles teñen como a chave para poder manter a nosa lingua. E a todo isto, sumarlle que se visibilizamos a nosa cultura, non só tradicional, sino tamén actual. Hai un montón de grupos que agora están tendo éxito, xa dendo boom das Tanxugueiras do Benidorm Fest, cando se presentaron para ir a Eurovisión, relacionar, como decía tamén María, esta xente que crea contido como Prado Rúa, que está moi presente, elevar os institutos. De feito, a nosa Touro trouxeronos a Rogelio Santos, que é un mariscador, e estivo falando con nós, e abriu moito as cabezas da xente, e deu bastante que falar nos días que veu. Entón, nada, eu creo que eses serían os meus puntos principais. Non sei se son moi breve, pero... Completamente, María. Muchísimas gracias. Bueno, llevamos unha experiencia de unha profesora, unha experiencia de dúas alumnas, de diversos niveis, pero dúas alumnas. Imos agora con algo distinto, con Santiago. Pois agora damos un salto, digamos, do ensino público ao ensino popular. Isto é algo que xa moitas de vos coñecedes, mas pode ser que haxa outras persoas que non. Desculpado, o meu nome é Santi Quiroga e son coordenador nacional das escolas de ensino galego semente, non? Entón, estamos acostumados a dous modelos, o modelo, digamos, educativo da administración e un modelo privado, e o modelo privado ten fins lucrativos. Habería un terceiro espazo que é aquel que corresponde a todas as iniciativas que se encadran dentro do ámbito social, por tanto, sen ánimo de lucro, non? Bon, actualmente temos 5 centros educativos de ensino infantil e en 2 deles tamén temos ensino primario. Obviamente, o noso obxectivo é que as crianzas que veñen ás nosas escolas, despois de pasaren polo propio proceso educativo, continúen utilizando a lingua. De acordo? Ben, agora vou citar 5 medidas moi breves en relación ás posibilidades que nos abre esta nova vía relativa, xa que a primeira escola comezou en 2011 por tanto xa temos un certo percurso. Bueno, en primeiro lugar, favorecer a colaboración institucional con proxectos en fins lucrativos como o noso que promovan un modelo lingüístico baseado na manutención e na inmersión lingüística. Falamos de manutención para aqueles nenos e nenas que xa teñen o galego na casa e, por tanto, na escola continúan mantendo, e inmersión lingüística porque tamén temos escolarizados, pois, por exemplo, un meniño de Rusia que sabe en infantil ruso e galego, e ainda non sabe castelán, no ensino primario, pois accederá a esta outra lingua, non? Indicar tamén que este modelo no contexto europeo non é nada raro, sino que no proceso de recuperación lingüística neste contexto tan amplo do continente europeo, pois a iniciativa educativa popular é un motor moi grande. E sabedes por qué? Porque as crianzas representan algo moi importante, que é o futuro da lingua. Un pobo que non é capaz de asegurar que as súas nenas e nenos falen galego está vendo a extinción diante dos seus propios ollos, de acordo? A segunda das medidas que quero nomear é a Lei 1/2014, de 24 de marzo para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía. E digo porque realmente iso é unha lei que está aprobada, por tanto que cumpriría desenvolver para vermos todo o seu potencial educativo, non? Fundamentalmente para o reforzo do galego. Fundamentalmente en 3 niveis. No ámbito lingüístico permitiría, perante este proceso avanzado de hibridación da lingua galega co castelán, pois soberanizar a nosa variedade lingüística. En segundo lugar, tamén do ponto de vista funcional, antes faláronse de carencias, como pode ser a inexistencia de materiais didácticos, libros técnicos, audiovisuais, software,
sería tamén un elemento de reforzo do galego. E, en último lugar, do punto de vista cultural e identitario, tamén anteriormente sinalouse a importancia de novos ámbitos de uso. O certo é que a socialización a través da internet, maioritariamente nos nosos adolescentes, dase en castelán, de tal modo que a lusofonía abre novos espazos de uso para o reforzo da lingua galega. O terceiro dos pontos é que consideramos xa nunha perspectiva máis alargada para o conxunto do sistema educativo que é fundamental intervir no ámbito sociolingüístico co profesorado, familias, alumnado e persoal da administración e servizos. Eu traballo tamén no ensino público e considero que é fundamental traballar a formación sociolingüística con todos estes axentes. É moi importante facer fronte aos preconceitos existentes e tamén promover actitudes favorables á galeguización educativa. E neste sentido, unha proposta é a constitución dunha rede colaborativa entre os diferentes axentes educativos para desenvolver campañas de sensibilización pro galego a través de órganos colexiados, como pode ser o Consello Escolar, e en colaboración con outras entidades sociais, como, por exemplo, tamén MRPs, entidades sindicais ou AMPAs. De acordo? Para cada un destes axentes propuxemos algunha das medidas, non vou entrar en cada unha delas, obviamente, por falta de tempo. O cuarto punto é a importancia de impulsar proxectos lingüísticos contextualizados que fomenten o uso, a competencia e o prestixio da lingua galega. Vemos moitos centros educativos que non teñen proxecto lingüístico, vemos centros educativos que teñen proxectos lingüísticos totalmente desactualizados e, por tanto, unha parte esencial da planificación lingüística dun centro pasa por ter documentos realistas e adaptados ao contexto. E xa, para acabar, falaremos de experiencias prácticas no ámbito da educación non formal e informal, porque o noso obxectivo para conseguir manter a lingua galega ao longo da infancia e adolescencia é construir ecosistemas lingüísticos. Mudamos de paradigma. Antes os adultos exixíamos ás crianzas, nomeadamente aquelas que viñan de entornos galeguistas, que se mantivesen, que fosen fortes, ás veces con conflitos emocionais moi fortes. Nos dicimos que a pervivencia da lingua galega na infancia non é unha responsabilidade infantil. Non podemos cargar sobre os nosos nenos e nenas esa responsabilidade. En todo caso, unha responsabilidade adulta. E, por tanto, nós somos quen temos que construir ecosistemas lingüísticos que permita que o galego tamén estexa presente neste ámbito da educación non formal e informal. E xa para finalizar, indicarvos que nós facemos un traballo moi importante na planificación de actividades extraescolares, non só aberta para alumnado da semente, sino para todo o alumnado dos contextos nos que nos encontramos. Tamén indicar que a semente foi un factor, un motor para crear redes de socialización en galego, levar o galego aos parques, porque é moi diferente que vaya unha crianza a un parque falando en galego que vayan 15, que vayan 20. Tamén dinamizar espazos de socialización en lingua galega para crianzas de 0 a 3 anos. Nós temos un espazo que é Sementiñas, semellante, por exemplo, a preescolar na casa que se falou anteriormente. Outro elemento, acampamentos tamén para adolescentes, hai moi poucos. Nós temos a iniciativa Ultreia, que trata de levar tamén o galego aos acampamentos para este, digamos, este sector da poboación. Con formación de redes de cuidadoras galegofalantes. Ás veces os pais, as nais, precisan alguén que cuide da súa crianza. Pois é importante ter unha base de datos con cuidadoras galegofalantes que sepamos que podemos chamar e que van respeitar ese dereito que temos a que as nosas crianzas sexan educadas en galego. En penúltimo lugar, traballo colaborativo con clubes desportivos de base para promover o galego tanto na súa comunicación pública como na súa actividade interna. E para finalizar xa, temos un proxecto que está en desenvolvemento que se chama o proxecto Silveira. Trátase de crear unha páxina web onde van estar proxectos educativos, tanto de educación formal, non formal e informal, desenvolvidos por calquera entidade, sexa pública, privada, comunitaria, que garantan que van ser desenvolvidas en lingua galega, para que calquera familia, con independencia do lugar no que se
se encontre, saiba que servizos educativos respetan os seus dereitos lingüísticos e culturais. Máis nada, obrigado. Propostas que están no ensino público, propostas que están no ensino popular, pero temos que ter en conta tamén outros tipos de ensino como privado, concertado, católico incluso, non? Entón, Charo... Hola, boas tardes, eu son Charo Bairón, levo 10 anos traballando para escolas católicas, a Federación de Escolas Concertadas Religiosas na nosa comunidade son 112 colexios. Estou de acordo co compañeiro en moitas das túas apreciacións. Unha que me parece fundamental é o de que hai que barrer prexuizos, loitar contra prexuizos en moitos ámbitos, tamén, neste caso, concreto, por referencias. Bueno, entón, voume centrar, simplemente, creo que tamén moi acertada a presentación de Charo Álvarez, todos vogamos no mesmo sentido, entón, grazas polo convite, e voume limitar xa o que son as propostas en concreto, en la que antes quería facer referencia a un dos problemas que compartimos, penso eu, a escola concertada cos demais modelos, que é o tema dun profesorado hipersaturado e esgotado, e que estamos deixando pois que a promoción do galego, a difusión do galego, estea en profesorado vocacional, como é o caso de Alberto. As grandes ideas están saindo de profesorado vocacional. Entón, iso é algo que debería levarnos a pensar. E no caso do profesorado da concertada, por certo, debo dicir que non cobran ningún plus de coordinación e en moitos centros ni sequera teñen a hora para coordinar e deseñar o seu programa. Dito isto, trouxen 4 propostas. Entón, eu sempre son das que digo que hai que fazer os cestos cos vimbios que temos. Non ten sentido facer cestos se non temos os vimbios axeitados. Entón, partindo da realidade que temos, que comentaron tamén Marta, Rosa, creo que habería que modificar o plurilingüismo que se está implementando nos colexios. A maioría dos centros concertados son plurilingües. Pero, claro, en realidade é un bilingüismo que se parte do castelán en todos os centros que coñezo, tanto públicos como concertados como privados. Creo que habería que enfocalo, modificalo, desde a lingua nosa, desde o galego, tendo en conta linguas familiares, como decía Alberto, no seu caso, que teñen 50.000 nenos de 50 países, non? Temos colexios en Vigo, que a primeira lingua dos nenos que chegan ao colexio é o chinés. A maioría, a lengua materna é o chinés, non é nin o galego nin o castelán, o chinés. Entón, ter en conta as linguas familiares, partir do galego, por suposto, pois que todas as linguas estean no mesmo nivel, o que dicía Rosa. Non sei a maneira, pois todas as materias teñen que darse en todas as linguas, incluídas as matemáticas, evidentemente. Como organizalo, non o sei, pero sí, pois a mellor, por niveis ou por ano, todas as materias en todas as linguas. Segunda proposta, pareceme que temos un tecido social, un tecido de asociacionismo, de asociacións neste país moi potente. E creo que esas asociacións teñen que estar na escola. Hai que crear unha vinculación, bueno, hai que crear, digo así en imperativo, unha asociación ou unha vinculación entre asociacións e escola, o mesmo que concellos e escola. Parabéns tamén por incluídes a todos os modelos educativos que tedes no vosso concello. Entón, iso pareceme clave. Non ten sentido ensinarlle galego a nenos que non coñecen nada do seu contexto social e local. Temos un caso que é, por exemplo, o Colexio Maristas en Vigo, que eu considero que o están facendo moi ben, porque o equipo de dinamización, unha vez máis, 4 ou 5 persoas, non son máis, pero tamén de forma vocacional, pois organizan todo o curso en función do ciclo do ano, pero que os nenos víveno, os nenos organizan as actividades, están implicados nelas.
organizan absolutamente todo, a Reconquista. Por exemplo, agora que o Entroido, pois todos os niveis teñen que preparar grupos de traballo, preparan os antroidos, explícanos, traballan, preparan despois os propios disfraces, fan absolutamente todo. Ou a Reconquista, implícanos en todas as actividades da cidade. É fundamental aproveitar o poder do asociacionismo na escola e a vinculación cos concellos. Iso en infantil e primaria, porque en eso é bacharelato o mesmo, as manifestacións culturais, os programas que funcionan ben, o Galego ON, o Youtubeiras, Mocidade Galega, que está funcionando moi ben en Ferrol, os propios alumnos crean as actividades, ou no caso de Ferrol, a música, en certamen musical. Tamén estou de acordo con vos, hai que levar aos colexios os tiktokers, os influencers, pero claro, isto está claro que fan falta recursos. Ti podes pedir a unha asociación ou a alguén do ámbito cultural que che vai a un colexio un día, pero non poden ir gratis todos os días. A cultura tamén vive, ten dereito a vivir. Entón, iso tamén é outra cousa. Outra queixa que noto é a falta de unha plataforma que acolla todos os contidos diferenciados por temas, por áreas e por niveis educativos. A xente ten que andar navegando, a ver, no Museo da Cultura Galega, no Portal da Lingua, no Museo do Pobo, en 50.000 sitios. Algo que aloxe todos os recursos, que sexa fácil para a xente ir ali e acceder a eles, incluídos todos os recursos e materiais que elaboran o mesmo profesorado, que son moitos e vos. E por último, o tema do profesorado, pois formación e inmersión e xestión da sociolingüística, decía Marta que era formación en sociolingüística. En sociolingüística e en plurilingüismo, porque non ten sentido implementar o plurilingüismo cando os profesores non teñen ferramentas para manter o galego nas diversas situacións na aula. Entón, iso pareceme que tamén é importante. Tiña outra cousa, pero é un pouco máis xeral, que hai que elaborar estrategias motivadoras, impulsoras do profesorado para implicalo, impulsar a familias e a profesorado. E nada máis, moitas gracias. Imos agora a propostas que saen desde o ensino primario e do ámbito urbano con Marina. Bueno, eu son Marina Lema, son profesora de educación primaria no CEIP Sagrada Familia da Coruña. Estou levando a cabo un proxecto de dinamización da lingua galega co meu alumnado de quinto que se chama Vitamina G. Os problemas cos que me atopei ao chegar a un macrocentro urbano era que ningún neno ou nena falaba galego e que ademais había un elevado número de alumnado de procedencia estranxeira que estaba moi acostumada que o profesorado se dirixira a él exclusivamente en lingua castelá. Por que pasaba isto? Porque prima a idea de que con que aprendan castelán vindo de, como di Alberto, países superdiversos, xa chegan. E isto o que provoca é que se marquen socialmente, que a súa presenza sempre provocará unha muda de idioma, porque como son de fora, non entenden o galego, aínda que leven 10 anos aquí. Entón, isto aínda é máis controvertido en ambientes castelanizados, onde a distorsión é aínda máis grande, porque as familias dese alumnado non teñen medios para ensinarlles o noso idioma. Entón, unha idea que tomou forza na miña cabeza foi a normalización. Para que poidan falar en galego teñen que saber galego, senón non poden. Entón, debemos falarlles en galego, aproveitando a súa falta de prexuizos e axudarnos de programas existentes como pode ser o Digo Choeu. Entón, unha das miñas propostas é a flexibilización das horas en galego para poder aumentalas. Como a levei a cabo? Pois falándolles exclusivamente en galego, excepto na materia de lingua castelá, porque así o require, porque eles aceptan como unha norma do xogo, en plan, vale, pois hai que falar todo o tempo en galego, pois iso é o que imos facer, e normalizar é iso, usar con normalidade en todos os ámbitos. E para iso, a educación primaria é fundamental, e como comentaba antes Ana, isto demostra que un proxecto de inmersión lingüística podería dar bons resultados, mais co marco legal existente a veces é un pouco complicado.
Tamén hai que asumir que para algúns o galego é a lingua estranxeira. Debemos dar propósito aos proxectos lingüísticos dos centros e darlle protagonismo ao alumnado. Entón, a lingua galega para os meus nenos e nenas era un ser mitolóxico. Estaba nos libros, pero nunca virán diante. Entón, non podían falar galego sin sabelo. E tocaba, pois, ensinarlles unha lingua, facerlles ver que o galego forma parte do día a día de persoas reais, de calquera idade, e que está nas redes sociais, na música, como comentaban, facerlles ver que o galego molaba. Entón tamén lles chocaba ver que unha profe nova como poido ser eu nun ambiente no que o profesorado de máis idade chocaballes un montón de ti en realidade falas galego sempre, na túa casa, cos teus amigos. Era certo. Entón, para a parte de ensinarlles que o galego mola, comecei con algo sinxelo que era mostrarlles o que fixera cos meus anteriores alumnos que fora participar no concurso Digo Cho Eu. Entonces foi como un punto de partida. Aspirar a participar nun concurso cunha presentadora famosa, sair na televisión e ir a unha gala de premios. Entón, o concurso, a tele, a sensación de utilidade do seu traballo é unha motivación importante para o alumnado. Entón, a TVG pode ser tamén unha ferramenta de apoio para os centros. Para iso precisamos unha programación infantil, tamén como comentaba María, adecuada en contidos e horarios, con espazos para que este alumno poida participar e ser protagonista. Esta experiencia en redes sociais que moitos levamos aquí a cabo, Alberto, eu e moitos máis, así o demostran. Para a parte de aprender a lingua, algo que lles encanta a todos os nenos e nenas é contarnos o que fixeron o fin de semana, o que fixeron pola semana, as anécdotas que viviron cando eran pequenos, e isto na nosa rutina diaria coñécese como faladoiro, que tamén en infantil se chama asemblea. Entón, na miña clase faise en galego, con un micrófono de galego, co que evidentemente só se pode falar en galego. Entón, isto que lles axuda, aparte de a contarnos o que lles dá a gana, pois que teñan competencia en comunicación oral na lingua galega, en que conxuguen verbos en vez de escribilos nunha libreta, en que che pregunten como se di isto en galego, e que poidan plasmar todos estes coñecementos tan teóricos que só están no caderno. Para a parte de dinamización, o que temos é que apuntar fora do ámbito escolar. A escola ten que ser a porta a outros contidos en outros rexistros que non sexan só académicos, como comentaban antes. Entón, os proxectos educativos deben estar centrados en focos do seu interese, dándolles o protagonismo e dándolles sensación de utilidade, como é o que levo a cabo que se chama vitamina G. E tamén temos que darlles como uns premios por participar a eles, non ao profesorado que leva a cabo os proxectos. Entón, para compensar o desequilibrio na exposición a que están afeitos das linguas, temos que aportar variedade de rexistros e introducir a lingua fora do contexto escolar. Entón, estamos cansados de escoitar que temos que adaptarnos aos seus centros de interese, pero tamén sabemos a disparidade de gustos que pode haber nunha aula de 25 alumnos. Pero se hai algo que está a triunfar actualmente son as novas tecnoloxías. E se lles preguntamos que queren ser de maiores, xa non nos sorprende escoitar tiktoker, youtuber ou instagramer. Entón tocaba tirar por aí. Así que decidimos facer vídeos ao estilo TikTok para traballar pois festividades ou conmemoracións. E así naceu Vitamina G. Os puntos fortes é que se sinten útiles e que poden comezar a ter esa fluidez a que falábamos en lingua galega. Comezamos a publicalos na página web do centro, pero decidimos dar o salto ás redes, e iso implicou un chute de motivación ao ver que o vían as súas familias, que lles daban likes, que lles comentaban, que os motivaban, pouco máis. Destacar iso e tamén a importancia que temos os docentes de ser referentes e motivados a que falen en galego. Ben, boa tarde a todos e a todas. Eu son Noemi García, son profe de galego, tamén son creadora de contidos.
Quero comezar cunha idea clara e directa, que é sen inversión lingüística na escola dentro dos 3 anos non é maneira realista de reverter a situación do galego a longo prazo. Sei que é unha medida difícil de implementar no contexto actual, pero é un debate que debe estar na rúa e que debe chegar aos nosos gobernos. Non podemos permitir seguir agochando ou disfrazando en medidas menores. Agora ben, mentre a inmersión lingüística non sexa unha realidade, hai medidas máis inmediatas que podemos impulsar para fortalecer a competencia e o uso do galego nas aulas. Eu quero propoñer 4 puntos. O primeiro, menos teoría e máis lingua viva con referentes reais. O primeiro que hai que cambiar é o enfoque co que se ensina a materia de galego. O alumnado de secundaria, hoxe en día, consome contidos en redes sociais constantemente e cando pensa en influencers ou streamers, os nomes que lle veñen á cabeza son el Xocas, el Rubio, Ibai. Pero por que non hai ningún en galego? A resposta é sinxela, porque non saben que existe. Se nunca lles mostramos que hai persoas que crean contido en galego, como van ter a posibilidade de descubrilo por si mesmos? E se non os coñecen, nunca van consumir galego de maneira natural. Como se pode reverter isto? Pois facendo que o galego non sexa unha materia illada e académica, senón unha lingua útil que lles abra un mundo oculto, un mundo que xa existe, pero que para eles non é visible. Temos que ensinarlles que o galego serve para falar de videoxogos, para facer tutoriais de maquillaxe, para comentar series ou mesmo para falar de cousas superfluas. Que non é unha lingua dos vellos, que tampouco é unha lingua do século XIX, ni tampouco é a lingua das aulas, que pode estar viva e no seu día a día, igual que está o castelán ou o inglés. Non podemos esperar que un adolescente se interese polo galego se só lle poñemos un poema de Rosalía ou Pondía en diante, que obviamente estudar os clásicos é importante, pero non é o máis atractivo para eles. Pero se ven que hai xente facendo directos en Twitch, en galego, do Celta, do Depor, do Barça ou do Madrid, pois é moi posible que esperte a súa curiosidade. Se os docentes non lles abrimos esa xanela, ninguén o vai facer por nós. Ese cambio de perspectiva tamén debe reflectirse na maneira de ensinar lingua. Cando se traballan os textos narrativos, descriptivos ou argumentativos, por que non facelos con vídeos de TikTok, con podcast ou con publicacións reais de creadores en contidos en galego? Que ter temos en bastantes. Se hai que estudiar os distintos rexistros da lingua, por que non analizarmos conversacións de Twitter ou agora Xe? Isto non significa renunciar á literatura clásica, pero sí significa entender que hoxe a competencia lingüística non se pode traballar como hai 30 anos. O mundo cambiou, o ensino de galego ten que cambiar con el. Por iso, o meu segundo punto tamén ten que ver coa coordinación entre o profesorado de galego e castelán, que moitas veces formamos parte de departamentos diferentes, pero hai que traballar en conxunto. Os contidos destas materias, sobre todo en primeiro e segundo da ESO, se comparades un libro con outro, é exactamente igual, é unha traducción do galego ao castelán. Entón, dende o meu punto de vista, unha visión intelixente sería traballar conxuntamente, impartindo os mesmos temas ao mesmo tempo, para que o profesorado de galego poida ter máis espazo para dinamizar a lingua. Esta coordinación non significa repetir contidos, senón adaptalos ao uso real do galego. Por exemplo, se en castelán traballan a teoría do substantivo e os seus tipos, pois en galego podemos facelo con o neoloxismo de cousas que a eles lles interesan, videoxogos, redes sociais ou streaming. Esta metodoloxía non é unha idea teórica, senón que é unha idea real. No proxecto educativo Dicionario Galego para Bumes, que eu creí hai uns anos, xa traballamos así e tivo moi bons resultados. O alumnado implicouse activamente porque o galego formaba parte da súa realidade, utilizaban un vocabulario do seu día a día. E iso creo que se pode implementar en todas as escolas galegas. Outro punto que quero recalcar é que hai que cambiar o enfoque. O galego debe sair do caderno das aulas e ten que sair á rúa. Para que unha lingua teña vida, hai que usala en contextos reais. Por exemplo, no Dicionario Galego para Bumes, os rapaces non só aprenderon léxico, senón que tamén crearon contido para toda a sociedade a través dunha conta de Instagram, unha rede que usan a diario. O que traballaban na aula non só quedou nun caderno, senón que se converteu nun dicionario para todos os galegos e galegas. Iso fixo que visen o galego como unha ferramenta útil na súa vida e aumentou a súa autoestima, ao comprobar que o seu traballo tiña repercusión, cambiando así a súa visión da lingua. Cando fixemos este proxecto, moitísimos xornais a nivel estatal pois fixeronse eco disto, empezaron a facernos entrevistas nas diferentes radios. Entón, eles, cando viron que chegamos a máis de 2.500 seguidores en Instagram, estaban todos emocionados porque, profe, somos famosos. Entón, dixenlle, pois sí, ahora mesmo sodes famosos. Entón, tiñamos unha entrevista para a Televisión de Galicia e querían facelo ben. Sabían que o seu galego non era o mellor. Entón, decidiron prescindir dun recreo do venres
co importante que é o lecer do venres para quedarse comigo na biblioteca e repasar esa entrevista, porque querían que o seu galego fose un galego bo. Entón, cando me dixeron, profe, podemos practicar? Eu dixen, pois por suposto. Entón, creo que cando se lle dan recursos, ferramentas, sente que eles son importantes, a súa visión para o galego cambia completamente. O último dos meus puntos que é importante, creo, salientar é a creación de repositorios de material actualizado e adaptado para alumnado inmigrante. Sei de primeira man que os contidos en galego son moi solicitados entre o profesorado. Por exemplo, son a creadora dun blog, As Chaves da Lingua, que é un espazo de recursos lingüísticos que xa supera as 100.000 visitas, e vexo que hai unha demanda enorme de materiais de calidade que faciliten o ensino do galego dun xeito atractivo e actualizado. E necesitamos unha base de materiais accesibles, prácticos e atractivos, para facilitar o ensino tanto para o alumnado galego falante como para aquel que chega de fora e non ten referentes na nosa lingua. O proxecto Artello, que xa ten bastantes anos, é un bo exemplo, pero hai que ir máis aló, necesitanse moitos máis manuais de léxico. En resumo, se queremos que a transmisión do galego sexa efectiva e real, temos que cambiar o enfoque do ensino. Máis oralidade, máis experiencias vivas, máis coordinación e máis materiais útiles. Non podemos seguir ensinando o galego como unha lingua morta. O galego é unha lingua do presente e futuro e a escola ten que reflectir iso. Gracias. Ademais das visións docentes, tamén son importantes, fundamentais as visións das familias. Fernando ten experiencia de anos na xestión delas. Sí. Hola, boa tarde. Son Fernando Lacacia, estive traballando no mundo das AMPOs moitos anos, ainda sigo algo de refilón, e a verdade é que a vantaxe ou desvantaxe de ser dos últimos é que xa dixestes casi todo o que eu quería dicir. Eu penso, moi nomeadamente ti, que acabas de falar de algo que creo que é fundamental, que se non hai inmersión en galego non hai a posibilidade real de avanzar neste problema que temos todos. Eu penso que hai que saírse da materia de galego, que concordo plenamente. Eu non me atrevería nunca a dicir que hai que darlle unha volta, pero como di unha docente podo dicirlo en público, porque o problema que temos claramente non ven do excelente uso da materia de galego. Temos un montón de alumnado que non é competente en galego logo de ata 10 anos estudando unha lingua, que iso dá para pensar. O problema maior está en que nos guste máis ou menos os rapaces e as rapazas na súa vida real falan, escoitan e se relacionan en español. E iso, que podemos facer no ámbito educativo, foi o que nos trouxo aquí. Eu penso que temos que ser menos complacientes coa avalancha de contidos, de realidades que veñen en español dende todos os puntos. Todos nós temos moi recente a pandemia, cando de repente todo nos anulado na casa, empezou a ser educado en masa con recursos en español porque eran os que estaban máis a man, eran máis inmediatos. Non todos, nunca son todos, pero unha cantidade grande. Entón, concretando bastante máis, eu penso que hai que exixir, algo dixo creo que Rosa, que hai que exixir o profesorado que fale en galego. Están dando clases, é unha función, é un traballo, é algo laboral, non hai que permitir tanta liberdade lingüística en este caso porque temos un ben maior. Entonces, durante as horas de docencia, nas aulas, nos corredores, nos patios, en todas partes o profesorado debe ter a obriga de falar en galego co alumnado. Logo, na súa casa, que fan o que queiran, que deben ter liberdade. As comunicacións dos centros, e aí penso que os concertados en moitos casos están no outro lado, pero tamén hai algún público, deben ser en galego. A percepción do espazo debe darse en galego. As comunicacións coas familias, cos nenos, etc. Os materiais, que dixo moitísima xente, deben estar en galego. Eu sei que hai moitos recursos, pero por alguma razón non chegan a todas partes, e se siguen utilizando moitos recursos facilmente atopables en castelán como un mal menor. Porque non ten tanta importancia, non? Ese é o gran problema, non ten tanta importancia. Que máis dá no fondo? A presencia de terceiras persoas que veñan a partillar as súas experiencias co alumnado, a Cruz Vermella, o plan director, as sucesivas ONGs, etc., débese exixir en galego. Non ten ningún sentido que permitamos o acceso ao psicólogo de turno, veña do centro ou veña da AMPA que facilita ese traballo. Debe estar en galego. As respostas ao alumnado
en calquera contexto deben realizarse en galego, dicíalo ti, non? Esta tendencia que temos todos a que si me falan en español parece que o educado é responder en español, hai que mudala, porque o educado quizás sería que te me preguntaras en galego, ou simplemente que partiremos en diferentes idiomas, non pasa nada, pero a resposta que se lle dea a vivencia do alumnado debe ser en galego. Os traballos que presenten tamén deben ser en galego. Temos que exixirse aos chavales que desenvolvan un traballo práctico na súa educación, na lingua que entendemos como referente, por suposto non en inglés, non en francés, non en castelán, que forma parte da práctica, pero sí. E tamén non quero deixar de falar das AMPAs, na parte que se coordina co centro, toda a actividade extraescolar debe ter unha clara indicación en galego. Non a que se queira, non a voluntaria, non a apetente, non, todas, absolutamente todas. O sea, é necesario comprometer a comunidade educativa en todos os sentidos para que unha excursión se xa en galego, un festival se xa en galego, as cancións que se canten se xa en galego, os bailes, a música que se trae se xa en galego. Es que non existe? Bueno, eu penso que sí que existe. Temos moito máis do que moitas veces se quere pensar. O sea, a miña idea, a miña proposta, con todas estas son propostas parciais, a miña proposta é moi simple, que o galego sexa a única lingua na que aulas aparte, e aulas tamén, pero aulas aparte, se utilice en centros escolares. Para que os nosos nenos e nenas, que logo máis adiante decidirán en que lingua falan, pero polo menos que cando decidan teñan claro que poden utilizar unha competencia que xa teñen, non? Porque a realidade que estamos vivindo agora é que temos adolescentes que para dar o cambio, ou xente nova, para pasar a falar en galego, teñen que aprender unha lingua na que non son competentes. Iso é bastante doente. E remato con un punto. Non concordo en absoluto ca voluntariedade de formarse. Eu penso que o profesorado debería ter unha formación sociolingüística en galego forzosamente. O sea, creo que é imprescindible deixarnos de voluntariedades nun tema fundamental. A ningún de nós se nos ocurriría pensar que un terraplanista pudera dar clases. Non, pois tampouco alguén que nega un dos nosos valores esenciais como é a lingua galega. E remato. Gracias, Fernando. Pero Fernando dicindo que sabe que tiene que traer las aulas de lingua, entón damos a palabra a un profe de música e a director. Bom, boa tarde a todos e a todos, xa é moi tarde, eu cheguei, desculpas por chegar tarde á sesión nel, pero xa che contei que había outras cousillas. E gustoume de terraplanistas, eu vou sair do guión, tiña aquí un guión, moitas das cousas xa as falastes, daquela eu tiña aquí pensado facer un decálogo, e dicir, bueno, pero xa está todo falado. A cuestión é que estamos nunha situación de emerxencia, non? Iso creo que está claro, é obvio, e hai que resistir. E para resistir a mí a única maneira que me queda é a paixón. A paixón que nos une, a paixón que nos fai sentir as cousas e, sobre todo, a paixón que nos une, non? E aí está a palabra que eu máis escoitei neste círculo restaurativo, porque non é unha pecera, que é un círculo restaurativo. No caso de que falamos de rede, non? Eu que son de mar, creo que a rede é o elemento máis simbólico que nos pode unir coa terra, porque está feita con cáñamo, non? E a lingua, pois eu creo que é o mesmo, esa emoción que nos transmite a lingua materna, pois é porque, ben, é aristotélica, ben emocional, ben no leite, non? E entón aquí vou discrepar contigo. Tas! Porque... Sí, a través dunha proposta, claro. No, é brincadeira. Digo porque, falando da emoción, nós a veces podemos pensar que a tradición mal entendida, ou o folclorismo, nos pode levar a que a rapazada non lle pode interesar certos temas, non? Entón, eu aquí faigo un fincapé e un apoio no que se se pode transformar ese tipo de tradicións que podemos ver esmorecer, como é o caso da regueifa, neste caso, pois eu creo que temos futuro. É dicir, se hai paixón e hai talento, e no ensino público hai un montón de ensinantes activistas que o están demostrando día a día nas redes sociais. Bueno, nesta mesa, nesta roda hai un montón de xente que no seu día a día xa o está expresando. Creo que é importante que teñamos claro que aquí a solución é isa, que faigamos rede e unha rede emocional e paixonal, que creo que os galegos vamos sobrados e as galegas niso.
E esa emerxencia é socioeducativa, pero tamén cultural, que é o caso moi evidente do que falabas antes, non? De repente, que os nosos referentes de arredor, neste caso, fora a música, ou fora o cinema, ou fora calquer tipo de arte, é transformadora. Porque o ser humano, desde que pintamos nas covas, dedicámonos a inferir ou inxerir no resto das persoas sentimentos. Eu creo que é o que nos pode salvar. Por lo tanto, o primeiro punto dese decálogo era promover as artes como ferramentas de expresión, non? Desde a paixón aristotélica que vos dicía antes. E os convivios. Falabas ti deses espazos da semente, non? Nos que é importante que a rapazada entre iguais se atope nunha zona de confort. E esa zona de confort pasa porque se matemáticamente hai 8 persoas galegofalantes e 8 persoas españolas, españolfalantes ou castelanfalantes, sistemáticamente, por sistema, vai ir ao español. E vos na semente vivístelo en algúns ocasións, non? Cando de repente acollemos persoas de fora e de repente ese círculo é increíble como entra, non? E é como un vendaval. Pois, cando as 8 persoas que están galegofalantes son referenciais por resto do grupo, que é o que pode estar pasando ahora cando van as rapazas da semente para o Xermírez, vale? É para estudar. E eu creo que iso é importante que o digamos tamén aquí. Non? De repente, esas transicións de persoas que están moi firmemente arraigadas a unha lingua e a unha creenza, son activistas, con 12 anos, é importante tamén que o signifiquemos. Por iso que parabéns polo traballo. E aí está a fomentar o pensamento crítico. É dicir, que a rapazada poida darse conta que o cambio ven por elas, non por nós. Nós estamos xa moi vellas e moi vellos, bueno, algunhas máis que outros, pero o caso é ese, real, non? Aquí o pensamento crítico nos podemos dar, zoupar e estar todos os días machacando, pero que realmente cando elas e eles son conscientes e toman consciencia de que poden cambiar as cousas, o mundo treme. Falamos do marco legal, que gostame como fala aquí o compañeiro, que hai que ser claros, non? O marco legal hai que facer de aikido. É dicir, falaba antes, non sei quen falaba dos consellos escolares e tal. Nos centros temos unhas pequenas normas que son as NOF. E ti falabas antes, por exemplo, do TIL, non? Ese tratamento das linguas. É que temos que poñelo por escrito. E depois, cando alguén non o faga, compañeiro, compañeira, este é o noso acordo claustral, este é o noso acordo de consello, que é unha asamblea soberana. Por lo tanto, temos que facelo. Entón, o marco legal ese da política lingüística, das barras, dos mil non sei que, non sei canto, sempre ten fendas, e esas fendas hai que buscalas, e é o noso traballo. Sí que costa, é certo, pero hai que facelo. É dicir, as NOF teñen un importante peso na vida e na resolución de que neses centros sexan amables ou non coa lingua galega. E, evidentemente, xa se falou aquí de achegar referentes, iso é brutal. Cando a rapazada é quen de achegarse, por exemplo, poñamos por caso, pois tanxugueiras ou calquer outro elemento musical, artístico, disciplinario, medran 15 metros. É así, non? Identifícanse. Por tanto, ese orgullo está aí nas referencias. Traballar o equilingüismo, non? É dicir, o tema deses ecosistemas de rede que nos terían que vir xa dados, pero que non están, pois tamén é cuestión dos centros, non? E aí estamos outra vez na referencia á legislación do centro. Se un centro é amable, igual que se poñen selos aí ingleses, anglosaxóns, eco-friendly, non sei que, non sei canto, pois algún día tenemos que chegar a dicir, xa está, Eu penso que aquí polo menos temos ou poñer un pastor eléctrico, ou senón, polo menos, deixar algo claro aí plasmado. E falando do galego internacional, e dos vínculos coa lusofonía, eu creo que, non sei se falou, como antes non estiven, creo que a nós, como docentes, é moi complexo articular traballo colaborativo, por exemplo, con Cataluña ou con Euskal Herria. Eso nós estamos vendo todos os anos co Regueiverso, porque non hai ningún sistema de dotación orzamentario para que nós poidamos acoller esa rapazada. Temos que andar sempre por aí petando nas portas para que os nosos cartos, que son públicos, revirtan nese proxecto ou noutros, non? Sin embargo, curiosamente, nós podemos ir a Iparralde, que xa o fixemos, que é cruzar a fronteira cos Pirineos, son vascófonos igual, Euskal Herria, mais aí cubre o Erasmus+. Ben, e xa remato, ben, nel. É que tiña un feixe, home. Sí, veña, va, formulario. Rapidamente, Erasmus+, a tope, que iso funciona e hai pasta. A interculturalidade, nós somos de Milladoiro, somos diferentes, somos referentes. Temos un feixe de nacionalidades igual que vos no Dieste, e igual que en moitos lugares tal. Acollida lingüística. Temos aquí unha referente que é Tina, que a mí me mostrou moito camiño nese espazo a hora de acoller rapaces de todo o mundo e dicirlle, mira, o galego é a tua lingua. É dicir,
porque volvemos ao mesmo, é o amor, non? E nada, afrontar o futuro sen medo, paixón, talento, sóbranos, así que xente nova xa vexo que hai aquí con moitísimos proxectos, e os de música estamos aí para apoiar. Eu levo o acordeón onde que irades, vale? E a regueifarvos e todo iso, vale? Perdóname. Manolo se presentou, para Manolo Maceda, profe de música e director do Villadoiro. Ben, eu son Valentina Formoso, son profesora de... Agora? Sí. Son profesora de secundaria, son a última, non? Entón, tamén son de mar, cantar de embarco un remotor tú nunca lle falta, entón, tócame xa só recompoñer, recoller o que se dixo, porque xa se dixo prácticamente todo. Con iso, eu vou tentar organizar un pouquiño o que traía aquí. Coa primeira proposta, e xa entro en propostas para que entremos en materia, eu creo que o primeiro de nada que hai que facer é que no que encaixa todo o demais é traballar no discurso, mudarmos antes de nada, traballar como proposta, primeira básica, mudar o imaginario social sobre a lingua en diferentes aspectos. Pero eu creo que é fundamental estar traballando a necesidade de mudar o marco normativo. A sociedade ten que saber que o marco normativo que temos ten que mudar antes de lanzarnos a calquera proposta. Pensando en obxectivos finalistas, que foi non finalistas, senón factibles a curto prazo, que foi o que me pediu Nel, eu creo que hai dous aspectos que son factibles e que se podría traballar sobre eles, que é que se podría traballar sobre eles, non, que poderíamos mudar o discurso para que socialmente se entenda que fai falta mudar o marco normativo sobre dúas cuestións que todo o mundo pode entender e creo que son factibles. A primeira, hai que darlle cobertura a quen queira educar en lingua galega aos seus fillos e fillas. Iso é fundamental para poder recuperar, e para iso podemos recuperar algo que está na legislación e que non é que está na legislación de forma paralela, que foi o que comentou Ana, que eran o que se chamaban, o que daquela chamábamos liñas de galego, que agora Ana enunciou como programas voluntarios de enriquecimento, pero eran o que coloquialmente se chamaron como liñas de galego e que funcionaron. Eu creo que iso que se podería recuperar, se mudamos o imaginario, non usamos a palabra inmersión que está tan denostada, e aí poderíamos traballar. No imaginario colectivo ten que instalarse a idea de que este marco que temos non consegue que o noso alumnado sexa competente, que é do que se estivo falando aquí, que sexa competente en galego. Aí podo enlazar con moitísimas cousas. Coa pedagogía que hai que facer outra proposta cara ao profesorado, porque aquí sí que a lei apoia. Aquí sí que a lei xa nos di que temos que ensinar e avaliar por competencias, e aí enlazo o que dixo Noemí, xa Noemí o mencionou, enlazo co tratamento integrado de linguas que é tan importante, outra proposta que sempre está aí en riba da mesa, pero agora ides buscar ao CAFI, que é o noso formador, e xa non hai, prácticamente vai haber agora un en marzo, pero xa non hai proxectos de cursos de tratamento integrado de linguas, xa quedaron esquecidos. Pois haberá que reivindicalo, porque vemos que nos falta ao profesorado ese tipo de cuestións. Enlazo tamén a hora de mudar como profesorado de galego, implicada que estou, co que dixo Noemí, estou facendo unha recopilación de paso que falade xa para, como era a última, pechar. E aproveitar, porque mudan os tempos, e ten que mudar a maneira de ensinar. Noemí citaba, falarmos de usar creadores de contidos en galego, pero aquí tamén hai que traballar outra proposta con creadores de contidos e creadoras de contidos, o cuidado que hai que ter co código. Hai moitos creadores e creadoras de contidos que fan un labor excelente, excepcional, maravilloso, porque están facendo contido en galego, cos seus trazos dialectais que lle dan moita autenticidade. Pero, por exemplo, estiven traballando ainda esta semana unha anécdota concreta con María Carnota, que é unha tiktoker que ten, crea moito contido, a hora pasada había moito, sobre todo se da zona, pero claro, ese de en 15 segundos pode ter un 80% de palabras en castelán sobre a súa roupa do que está falando. Por exemplo, iso tamén hai que traballar. Proposta, e digo,
disculpade. Temos, unido a isto, temos que ter profesorado competente en lingua galega. Citábase tamén por aí. Gracias. Para ter profesorado competente necesitamos formación. Necesitamos formación e necesitamos animalo a formarse. E aí a paixón que falou Manolo, era que tamén sempre fala Miguel, que recollemos. Comentábase por aí de que hai profesorado que ten que estar traducindo materiais, dificultades, e ten dificultades, e as dificultades co código do profesorado trasladanse ao alumnado, porque o profesorado de galego ensinamos unha cousa que logo o resto do profesorado di outra. Entón, dá igual que eu este explicando a colocación de pronomes e despois veñen detrás 4 despois de min en que todos os pronomes os colocaron diferente como eu dixe. E con iso moitas máis cousas. Entón, e ademais o profesorado, outra proposta, ten que ser consciente e aceptar o que di a lei de que tamén ten que avaliar a competencia lingüística. Todos avaliamos a competencia. Ben, iso enlaceino en canto a traballar o discurso e todo este imaginario que nos levaba aí. Outra proposta que teño de cara ao marco normativo é que hai que eliminar, enlazaba con a cuestión de todo o alumnado estranxeiro, eliminar as exencións de lingua galega. Xa sei que está se cadra difícil, pero tal e como están hai que reformalas e hai que pelexar por iso. Non pode estar o alumnado 2 anos sen facer nada apañando prexuizos, porque se cadran con Alberto Pombo moi ben, pero cadran en moitos outros sitios que moi mal. Entón, hai que organizar programas de acollida e de inmersión, eu non son ninguna mestra, pero hai programas de acollida e de inmersión segundo as necesidades da poboación, que non é o mesmo que o alumnado nos chegue de Brasil ou de Cabo Verde, que nos chegue de África subsahariana, que nos chegue de Murcia. Son cuestións e realidades diferentes, teñen que ter programas de acollemento diferentes. Polo tanto, é importante, outra proposta, colaborarmos os centros de ensino cos consellos. É fundamental. Rosa xa me escoitou moitas veces, isto nunca fomos capaces de leválo a cabo, pero está aí. As familias veñen de fora, empadróanse nos consellos. O consello ten que recibir esas familias con algo, con unha maneira de acollelas en que se lles diga que estamos nunha realidade con unha lingua propia. E ten que empezar a visión positiva da lingua ten que empezar desde ese momento. E hai que facer propostas e colaboración con recursos, con argumentario, con planificación, con todo o que se queira, entre o alumnado que entra nos centros e as familias que chegan aos consellos. Ao mesmo tempo, hai que facer campañas, outra proposta en relación ao plurilingüismo, que ou é inclusivo ou non é plurilingüismo. É dicir, non hai plurilingüismo se non hai desde o galego. Iso hai no que ter claro. E iso ten que estar calando na sociedade. Tiña que ter calado xa hai tempo. E, ademais, unido á mensaxe de que as linguas suman, todas as linguas suman. Tamén temos que promover a reflexión sociolingüística, xa se falou por aquí, estou pasando do tempo, non? Sí, ben, pois xa... Vale, pois xa, se queredes deixo aquí e comentamos despois. Eu tiña máis cousas sobre os equipos de normalización que me mandaras comentar, pero podemos deixalo porque tampouco me quero enrollar eu moitísimo. Queres acabar de citar? Sí, bueno, simplemente para que queden recollidos. Vale, pois eu traía promover a reflexión sociolingüística ligado cos equipos de normalización, que teñen que ser de normalización, así citou tamén a compañeira, que teñen que ter, ademais, labor importante nese acollemento que citei. Os equipos hai que poñelos en valor, é dicir, prestixialos igual que o equipo de bibliotecas. Non sei por que bueno, falo nós, porque coordinei 24 anos seguidos equipos de normalización, pero non sei por que os equipos temos que ter unhas axudas en maio, cando as bibliotecas teñen a principio do curso, non sei por que temos que ter unha miseria de cantidade de cartos que se falou aquí, quitando no período 2007-2009 que os equipos se prestixiaron, tentou reformarse a xente que traballábamos daquela, sabémolo, está aí Mercedes, quitando ese período en que se impulsaron os equipos, e nos centros se hai desde fora, desde arriba, desde as entidades de arriba, se sabe que se promoven o labor dos equipos, todo o centro percibe, todo o centro. Vou a coller eu agora o rol de Colimalas para... Acaba. Non, pero titulares, porque queda media hora e sí que creo que hai que darlle tamén voz a esta parte do público.
e pecho impulsar o funcionamento dos equipos se fai falta a dúas velocidades. Neste momento non pode ser, porque hai xente que non ten formación, que non ten horas, que non ten tal, que non dá elaborados eses macroproxectos para que lle den 200 euros. Por lo tanto, hai que ter unha rede de apoio, de coordinación, para que aquela persoa que lle caeu o equipo que non dá feito, que non sabe facer un proxecto e que non fai nada, pois ante nada ten que haber un algo. Pois polo menos que ter materiais para que faja aqueles días sinalados e dar unhas claves mínimas para empoderar a alumnado galegofalante, para facer os mínimos que hai que facer nun equipo. Empoderar a alumnado galegofalante, acoller a alumnado de fora, crear unha rede de convivio, é dicir, eso hai que organizarlo desde algún sitio para impulsarlo e darlle, polo menos, aos equipos que están en precario, a xente que non dá feito outra cousa. Ter moito cuidado de non caer, de que ese acollemento e ese empoderamento de galegofalantes non se convirta nun gueto. Un equipo nunca pode ser un gueto nun centro. E niso tamén hai que ter moito cuidado. Todas as reclamacións dos equipos que xa se dixeron e se dirán, así pecho xa. Cristina, formaba parte desta roda inicial tamén das persoas máis que eran documentos con propostas moi interesantes que serán tidas en conta tamén na proposta final, pero que quero citar por os traballos que fixeron e porque representan outros ámbitos, que a Rosa Moufo, que é profesora de ensino infantil, que é Pazó, que é profesora de ensino secundario, que foi asesora da actual Secretaría Xeral de Política Lingüística, e Fátima Souto, que é de Normalización Lingüística, trabaja nova tamén, moi dinámica, e activista da lingua, e tamén apoyamos as súas propostas. E a mí agora salíame como por unha banda pedir desculpas polo apretado, ¿no? Algunas persoas igual vos sentides así como, que apretado, e outras, pois levades tamén moito tempo escoitando e a moita velocidade. Entón, bueno, víñame isto, non? É exixente, estamos probando tamén a metodoloxía, estamos, bueno, vendo quizáis adaptacións e a vez poñer en valor pois todas as achegas, todas as ideas e todo o que, por unha banda, estamos recollendo e o Consello, como xa se dixo, seguirá elaborando, e por outra, pensaba agora que tamén son, bueno, unha oportunidade de escoitar, de reafirmarnos, de dar ideas e de que cada quen aquí no seu ámbito quizáis pode empezar ou seguir a activar, bueno, na mesma liña ou quizáis innovando algo. Entón, temos media hora, agora, é pouco tamén, pero sí, creo que miraría a esta parte do público. E traendo un pouco esta idea que eu decía ao comezo, non? Por unha banda, eu sinto que foron saindo cousas que mesmo poden ser obxecto de debate, non? Podemos ter visións diferentes sobre onde poñer o foco, non, a responsabilidade das crianzas, o positivo ou a realidade. Convidaríamos a por un momento, ver se hai, antes de entrar en debates, ver se hai alguna proposta máis que quizáis aquí non se dixo e que no público hai algo que, sí, como algo novo, eu creo que non se falou isto e habería que pensar en por aquí, por alá, e o tempo, ver se o que a necesidade por aí vai máis por enriquecer, complementar ou poñer ainda máis o foco en parte do que se trouxe aquí, non? Eu estaba intentando, isto non vos convido a facelo desde o comezo, pero sí que estaba intentando, e creo que máis que menos, como poder ver que estaba a emerxer, non? Que patróns estaban a emerxer aquí. Estades a falar moito das cuestións didácticas, de darlle outro enfoque, non? A como ensinamos, ou que materias, que contidos e que xeito se transmiten nos espazos e, bueno, nas clases de lingua galega ou outras materias dos centros, falastes das redes comunitarias e de como activar todo isto, falastes das fendas legislativas e de como empezar a activadas. Entón, sí, por aquí vou a dar agora a palabra por se queredes complementar ou traer algo, pero casi me poño de así un pouco solemnemente para ver se o público tamén é un libro. Dentro do público hai algo que querades compartir. Sí, quero ver que ten como algo a compartir. Unha persoa, dúas, alguén máis? Tres? Catro? Claro, que tedes por aí. Vale, pois, entón, a esas 4 persoas
sí para mostrar a miña satisfacción sentida, grande, enorme, casi podo decir, por ver ese plantel de xente aí que preparastes, que trouxestes. Parabéns aos realizadores e parabéns a todos os que falastes, non? Síntome admirado de ver que tanta xente tan diversa, tan nova, digo con toda a envexa, claro, participades desta querencia, deste pulo por defender o noso e por ver que é posible facer cousas, non? Porque estes cousas moi interesantes. Eu escutei a Alberto só por citar, porque non o coñecía de nada, pero na súa intervención quedei admirado, non? Polo que se pode facer nun contexto en principio tan adverso, tan pouco favorable, polo menos, non? Ben, todos os demais igual. Recollendo dúas outras cousiñas que foron saindo para facer forza nelas, non? Eu creo que é moi interesante a idea da interdisciplinariedade dos proxectos interlingüísticos e mesmo máis alá dos proxectos interlingüísticos, non? Os proxectos interdisciplinares, proxectos de centro, que é unha maneira pedagóxicamente moi recomendable. Eu creo que todos os que sodes docentes participarán desta idea, por lo menos eu sí, que fun, pero ademais que é unha maneira de abrir espazos novos para a lingua galega, máis alá desas rixideces que nos establece o decreto de que isto en galego, isto en castelán, isto non sei que. Si entramos nun compromiso transversal entre materias diversas, temos moita marxe de negociación. Evidentemente, despois aí ten que haber as habilidades para conseguir negociar cos colegas de outras linguas ou de materias non lingüísticas para ver que facemos en galego e como lle damos ao galego unha visibilidade positiva, non só no sentido máis tradicional da palabra, non? Entón, esta é unha cuestión que se sinalou, pero creo que paga a pena desenvolver máis a fondo, non? Tina entraba nela, e ti, que non lembro como te chamabas, tamén falabas a relación galego-castelán, pero insisto, máis alá, non? Máis alá disso. Segunda cuestión, que a que se aludiu tamén por varias persoas, pero quedei co nome, coa cara de Rosario Valirón, porque a coñecía, non? Entón, apoio en ela, non? A idea de ter un repositorio de recursos para poder votar man deles, que non tiñamos, bueno, non tiñamos, non, eu xa non estou na batalla, non? Non estou na batalla activa, estou na batalla da retagarda, non? Pero que non tiñades que andar inventando cousas que están inventadas, xa. Entón, nesta casa, e non sei se aquí, bueno, non é cuestión de que me responda, non? Nesta casa houve unha iniciativa de facer un repositorio para darlle visibilidade e soporte e poñer a disposición de todo o mundo recursos para traballar coa lingua. Vale? A veces temos moitas cousas e non somos capaces de espallarlas. Non somos capaces de darlas a coñecer. Entón parece que somos máis pobres do que somos. Hai moitas cousas. Unha chamada de atención sobre esta casa que quero moitísimo, e a que estou moi ligado desde hai moito tempo. Con todo o cariño, hai que espallar máis o que temos e logo fomentar o que haxa que fomentar, non? Pero antes de buscar cousas novas, o mellor ver se xa hai cousas por aquí, ou polo menos poñer aí a disposición de todos, para que todo o mundo coloque o que queira colocar, vote man o que queira votar man, etc. Bueno, e máis nada xa para rematar, simplemente volvendo ao principio e a miña satisfacción por vervos aquí, eu creo que tedes que establecer unha rede. Manolo falaba da rede, outros falaban da rede, non sei se rede a través dun cenáculo como este do Consello ou de outro, para mí sería admirable que vos liberasen ou semi-liberasen na Consellería e que vos puxesen aí a comer. Bueno, a primeira visita, non? Facedle unha proposta deste tipo, a Valentín ou a Concello, oye, hai que liberar, non sei se a todos, pero a media dúcia, ou semi-liberar, porque liberar completo tampouco é recomendable, non? Pero media liberación, non? Muchas gracias, porque sí que te trae un pouco esta imaginación política tamén e esta... Gracias, sí. Por aí. Bueno, eu súmome aquí aos parabéns, síntome moi gratificado tamén por as intervencións todas. Quería facer unha alusión especial a Tamara e as dúas Marías.
dese o primeiro pulo, estes outros xa están máis rodados. Eu fui catedrático de lingua galega desde o ano 1979, da primeira promoción, hasta o ano 1989, 88, me pasei ao mundo da edición. E moitas das cousas que hai aquí xa se estaban facendo daquela, incluídas as bases de xente que traballábamos na reflexión alrededor da didáctica da lingua, e algúns deles están aquí, e creamos a nova Escola Galega, a revista Nova Escola Galega, que despois eu iba a dirixir, ao final tive un accidente de tráfico e creo que entre Antón e Manolo Bragado sacaron adiante. Pero que había? Pois un entusiasmo, unhas gañas de cambiar as cousas, de darlle un paso adiante a isto que eu ás veces penso que se perdeu, pero que despois de escoitarvos aquí penso que non se perdeu. É dicir, as ideas que hai aquí eran as mesmas ideas, basicamente, melloradas, evidente, non había redes sociais e estas cousas, pero había programas de radio. Eu facía programas de radio cos rapaces, e os rapaces de Vigo, Vigo galego falante, reuníanse os sábados pola tarde para falar entre eles galego, un galego que metía medo, pero falar entre eles galego porque eu dicía que non fale galego non vengo ao programa de radio. E entón era unha pola tarde, nos deixaban a emisora, o Canal 2 de Radio Popular de Vigo, daquela, os máis vellos se acordarán, e ali entrevistábamos a xente, entrevistábamos aos futbolistas. Outro día vin que os meus amigos, por exemplo, do Celta, entraban a recitar en galego a Rosalía de Castro cas camisetas do Celta. É un paso adiante importantísimo, e algún dos meus alumnos creo despois a radio este Noval Miñor que anda por aí movéndose. Un periódico que facíamos que se chamaba O Galo Millarengo, e os rapaces escribían ali, iban facendo ali as súas historias. No fondo todo está inventado, pero hai que movilizalos, porque hai dúas cousas, e acabo. Unha, a formación dos profesores competentes, como decía de Xaio, totalmente de acordo, competentes no coñecemento da lingua e competentes na didáctica, que iso ninguén non lo ensina. Imos ás oposicións sin saber que é iso da didáctica da lingua nin das outras. E segundo, crear espazos de motivación para socializar os rapaces e as rapazas. Eso é fundamental. E ese espazo de socialización significa crear plataformas onde eles creen, onde participen na creación e onde se sintan realizados, como Alberto, que temos falado disto ali cando visitou a Real Academia Galega coa cabosa iniciativa. Pois, de repente, encontrábamos con que eses rapaces sintense por primeira vez protagonistas de si mesmos, da man do galego. E o galego ten que ser, e agora se remato, non a lingua arqueolóxica do museo, sino a lingua das novas tecnoloxías e do futuro, a lingua do século XXI. E iso hai que meterle na cabeza. Polo galego, a modernidade, non mirando para atrás. E a veces algunhas cousas para atrás se poden mirar. No, moitas gracias a vos, porque tamén está traendo como toda esta modernidade e o século XXI de toda unha experiencia acumulada. Así que tamén está moi ben escoitalo nun foro tan renovado. Unha e dúas voces. E igual non nos dá tempo a máis. Isto é así. Vai depender diso e vai depender do próximo foro que hai que montar. Bueno, pois nada, vou casi abreviando segundo empezo. Bueno, primeiro agradecer unha reunión sobre a lingua vizosa, vale? Que xa vamos superando aquel resistencialismo, aquela idea de que casi eran unas terapias para adictos que nos estábamos quitando de algo. Eu eso agradecémolo moito, o temos comentado en outros contextos e é moi de agradecer. E entrando xa así no concreto, no que se me ocurre que están moitas cousas ditas, cousas de total utilidade, non? Loli e Nel pedironnos que lle pediríamos a unha norma que fora facilitadora, para non decir que queremos co decreto tal, que eso xa sabemos que o queremos. A ver, eu creo que se reivindicou esta saciedade a necesidade da sociolingüística como formación e polo que aporta. Logo, ese modelo lingüístico
terá que beber de que saibamos de que no país hai zonas con características sociolingüísticas moi diferentes. Agora, ese modelo, que eu creo que o que falta en moitas ocasións, é saber o sentido, que pretendemos respecto do galego, cal é o alcance. Claro, é o que está, é dicir, dinamizalo así un pouco para que non se perda algo e entón sea como unha comisión de festas, pretendemos algo máis, nós estamos na escola, temos o asunto do código, tamén do uso e tamén desa reivindicación que lles vai tocar aos máis novos, deixámoslle nada, o cambio climático, a normalización lingüística, todo fácil. Pois eu creo que esa é unha pregunta que esa norma debería responder cando se faga, pero si ten que ser flexible e diversa atendendo a esas características, porque iso eu creo que entra en isto que quere Tina e que xa nos ten aducidos de que mudemos o imaginario social da lingua, porque estou absolutamente de acordo, claro. Sí, desculpada, non te contei, pero si querías... Bueno, eu o mesmo, incidir no dos agradecementos pola organización deste foro e quería simplemente indicar dúas cousas, de ter en conta tamén as peculiaridades dos centros integrados de formación profesional onde non hai profesorado de galego e onde os equipos de dinamización lingüística traballan moito máis en precario e onde os proxectos lingüísticos son como son, non? E despois outra cuestión tamén moi importante é na universidade, non? Aquí incidiuse moitísimo na formación sociolingüística, que creo que é un elemento moi importante e como se amosa por a experiencia que temos na Universidade da Coruña no mestrado de profesorado, que unha materia de 14 horas fai milagres, así de claro, non? Fai milagres e lle dá ao alumnado moitos elementos para reflexionar e para tomar conciencia da situación lingüística e do seu papel como profesores. Pero iso, por exemplo, non acontece na formación de mestres ni de primaria e infantil, onde a situación, e claramente na Universidade da Coruña, é bastante negativa. Entón, creo que tamén dentro destas propostas se debe ter en conta que se fai no ensino universitario, porque se expuxeron algunha experiencia de infantil e de primaria, e, bueno, que o ensino universitario na medida en que forma profesionales e na medida, sobre todo, en que forma futuros docentes, que é moi importante ter en conta este ámbito. Comento isto en medio minuto. Tivemos en conta o ensino universitario, o deseño da mesa, pero ao final decidimos incorporar só o ensino universitario que ten que ver cos propios docentes, con os ciclos de infantil e primaria, e todo o demais ensino universitario estará de maneira transversal no resto do foro. Na mesa de sanidade terás en conta as materias de sanidades porque creemos que é aí onde mellor encaixa. E pechamos aquí. Si, eu chamo Antón Costa. Vivo habitualmente ahora moito no contorno de Vigo, Vigo e arredores, moi condicionado, entón, en perspectivas no que ves, hai dúas outras cousas que eu quería facer referencia a elas. Unha primeira, menos os rapaces que se incorporaron desde outras comunidades do estranxeiro, etc., a Galicia, mas todos os rapaces son de familias galegas. Os seus pais e as nais foron á escola e xa tuveron escola galega. O sea que hai aí un deixamento, o sea que por parte de familias. Creo que deixamento e desconsideración e, en fin, unha suma de cousas. Eu creo que forma parte tamén do traballo que hai que realizar, todo ese traballo de formiga, todo ese traballo de centros, de redes, etc. Pero familias, hai que dirixir, claro, e ten que ser non algo así como 15 días que a Xunta saca a lingua que levas dentro, non? Como eso apareceu, desapareceu, non? Pero ten que ser un programa a xeito, pero continuado, e claro, coa consideración e que a cidadanía, tamén, tomar
necesaria colaboración por parte de pais e nais. Eu sempre, no verán que ando por Bayona, paso moitos días para ir á panadería por diante dunha escola infantil, no mes de xullo, que ainda están. Constame que dentro da escola infantil, por parte das profesoras, hai un tratamento, bueno, decente do galego, pero saen as criaturas para fora e as de mamás e os papás que hai fora, todos novillos, 30, 35 anos, todos hablando castellano, e non pasa nada. Non, familias, en fin, familias. Xa fala moita xente do profesorado, hai un profesorado non no sentido de decir no sentido cariñoso, claro, en fin, emocional, rico, pero, claro, comprometendo. Necesitamos colaboración das familias. Non é mal síntoma que a menos 6 minutos estea isto tan animado e haxa tantas persoas que queren intervir. Hai, sei, unha por aquí, outra por aquí. A ver, temos que marchar. Isto é así. Entón, claro, eu non sei, recollendo todo isto e o agradecemento e a posta en valor de todas as achegas, as propostas e a enerxía que se dá hoxe aquí, sabendo que cada quen seguirá facendo tamén o que pode facer e o que ten que facer. Temos que pechar este espazo. E entón, pois tamén convidaríamos a ver quen sinte que ten algo que dicir para poder pechalo e se pode ser que sexa en chave isto, conclusiva, que nos axude a pechar. Sí, entón, unha, dúas... Non vos quero coartar a vosa expresión. Se hai alguén que realmente... Hai alguén máis? Unha, dúas, tres? Sí? 3, 4. 30 segundos cada uno. Sí, se podedes... Ou 5, pois eu xa deixo nas vosas mans antes micros. Pois, sí, con unha frase para pechar. Comezamos por aquí. Vale, sí. Eu quería falar de que tamén son creadora de contidos dese repositorio que falabades. Hai como unha rede de mestras, sobre todo de infantil e primaria, que creamos materiais en galego. Miña conta chamase Como Presta Ser Mestra, levo con outra compañeira, porque non existen materiais en galego para traballar moitas cousas e compartímonos de maneira altruista para que poidan chegar a outras persoas e deixalo aí recollido que se pode empregar. Como se chamaba? Como Presta Ser Mestra. Nada, eu simplemente quería facer mención a algo que dixo antes o meu compañeiro que xa marchou sobre o carácter impositivo que el propoñía. Eu creo que isto pode ser efectivo quizáis en ambientes infantís, pero na adolescencia considero que é unha ferramenta que non dá efectividade, porque ao final os adolescentes non se lles gusta polo xeral que se lle impoña algo. Entón, parece que canto máis se lle impón algo, menos lle gusta, máis se rebelan contra iso. E creo que pode ser contraproducente ese carácter impositivo. Eu xa o vexo na propia Facultade de Filoloxía, que se supón que somos futuros lingüistas e filólogos, vexo ese tipo de queixas por parte de estudantado de que as materias impartan ese xixa o galego nese tipo de materias. Non quero pensar en centros totalmente castranfadantes. Isto é un debate que igual necesitamos a procuración, para entender que hai aí, non as diferentes posturas. Moi brevemente, nada. Primeiro comentar unha cosa que decía Noemí, que era... Unha cosa que decías, Noemí, do tratamento integrado de linguas e que ti xa apuntabas, Manolo, de que é o que hai que facer e tal. É verdade que hai unha proposta que eu no seu día fixera, digamos, nos materiais de acceso á oposición, etc., que podría ser pertinente, que é o que sería unha especie de, non sei, de TILIT, digamos, que é o tratamento integrado de literaturas, entendido agora desde o punto de vista da lingua,
As literaturas son sistemas en pugna, as nacións son sistemas en pugna, e é moi fácil de ver na nosa tradición que o século de ouro español coincide cos séculos escuros galegos, ou que as irmandades da fala coinciden coa xeración do 98, non que é decadencia e tal, é dicir, porque son sistemas en pugna que se pode ver na propia Rosalía de Castro, por exemplo, non como algo que é centro do romantismo español e aparece na numismática con Galdós e compañía, desaparece, non? Unha vez temos unha nova lectura e agora pasa a ser unha poeta, falo da materia do español, bueno, pois a sombra de Becker, etcétera, cousa que nunca fora. E despois, teño así dúas cousas anotadas moi breves, estou demostrando na velocidade que quero acabar. Manolo, creo que me expliquei mal. Creo que me expliquei mal, porque falloume a elocuencia. Nós traballamos moito desde a tradición. De feito, falaba antes, non sei con quen foi daqui, que esta semana os chavales, esta semana non, hai uns días, os chavales gravaron, por exemplo, a Miro Casabella, por exemplo, a Mero Iglesias, traballan, por suposto, cas fillas, etc. O que quixen decir é que o noso alumnado, referídome a esa situación familiar que decía, e sablo polo vosso centro tamén, familias comparten piso, non persoas, sino familias e tal. Entón, eso que dicía de os porcos van ao cubil, que era unha metáfora de moitas outras construccións, é o que decía que se cadra non nos vai conectar, porque para eles é unha realidade que nunca tiveron, que non, iso non quere decir que non apoiamos a tradición. Moi sucintamente, eu son músico tamén, dos malos, pero aconteceu ano pasado unha foliada na cidade da Coruña das que se fan, eu fun con unha serie de alumnos, ao final temos redes sociais, os alumnos síguenos, e apareceron alumnos nosos, pero claro, os nosos alumnos chamanse Mohamed, Oliezer, Yusbel e Juliamni, e cando estaban ali, pois convidámonos a tomando unhas sardiñas, porque estábamos no tempo, non? Pero claro, son rapaces que a nivel cultural non coñecen esa realidade, entón, que nunca viron unha sardiña, non sabían nin como se comía. Estábamos ali falando con eles, insisto, tempo de lecer, probablemente un sábado, un venres á noite, e sonaron los Tamara, e os que somos da Coruña entenderedes esa emoción. Entón, deixamos os rapaces rapidamente para cantar ali, pois con aquela xente máis bella que estaba tocando, cancións de los Tamara. Pero aí eu reparei que os rapaces se querían sumar a esa tradición, porque no fondo non somos os que lle fechamos a cultura. Entón, por exemplo, nós, aquí tamén se fala que, centrei non así como moito, digamos, en que estivemos facendo e non así na liña de acción total, pois agora estamos dando clases de guitarra pola tarde, para que os chavales veñan e a través desa excusa aprendan tamén a sumarse a iso, construir unha foliada, que sean eles que van polos bares, etc. E só, finalmente, para terminar, cando se falaba, por exemplo, da importancia que decías ti, de eliminar, Tina, os 2 anos, estou totalmente de acordo, os 2 anos de exención en lingua galega, vamos, porque efectivamente haberá profesorado que os integre e profesorado que os deixe ir quedando atrás. A mí gustaba contar moi sucintamente 2 casos. É o caso desta rapaza que se segue desas redes, aquí tamén se fala, se chama Juliamni, pode citar a súa irmán Yusbel e tal, que entenderon que o galego, explicaron a elas moitas veces diante dos micros. Víctor, ti de feito coñecechas estas 2 rapazas, escoitaches como falaban, estas nenas que levan aquí, acaban de sair da exención en lingua galega, e decía que estas rapazas comprenderon que a única forma de non seren estranxeiras era que eliminen dunha vez o de háblale castellano que es de fuera. E o último que decía, que era esa experiencia sociolingüística, eu comentaba antes que viña en directo, non o comentei aquí, comentei no fora, viña en directo dunha actividade cos chavales que estamos facendo así en colaboración co Departamento de Química, e como nos gravamos todo o material que facemos para as redes de aquí tamén se fala, nos falamos coa xente que nos ia dar, tamén creo que o punto Manolo iso, que tiña que ser íntegramente en lingua galega, pero claro, os nosos rapaces, percíbese facilmente dun vistazo físico que naceron fora. Entón, un deses rapaces, nesa tranquilidade, dese espazo fora das aulas, dirixiuse a persoa que lle estaba facendo, era algo polo monte, era algo que lle estaban ensinando, micoloxía, etc. E dirixiuse ao ponente, ao que lles daba palestra en español. Entón, o rapaz que lles daba palestra, inconscientemente, probablemente, e vendo que probablemente non fose de orixe galega, mesmo pola fonética, pasouse o español, e quedou un cachiño xa falando en español. Entón, a parte do rapaz, e comentei, Luís, es consciente do que acaba de pasar?
E ele dixome, sí, que condicionei eu que agora sexa todo en español. E dixenlle, non, o que pasou é que fixeches que te tratase como estranxeiro. É dicir, ti marcaches o feito de non dominas a nosa lingua e Luis domina a nosa lingua. O que aconteceu foi que o rapaz quedou xa facéndolle preguntas constantemente para que vea que falaba galego. E xa o último, que é o do plurilingüismo, eu concordo con que segrega. Por suposto, excluo disto a lusofonía porque é algo que a nós nos representa unha oportunidade, pero no fondo non deixa de ser, de verdade que termino con esta frase, a idea de formar os rapaces para emigrar. Non o digo eu, digo Juan Carlos Moreno Cabrera, catedrático en Lingüística da Universidade Autónoma de Madrid, que o inútil, afortunadamente, é unha lingua, perdón, o inglés, afortunadamente, é unha lingua inútil no Reino de España. Quer dizer, os nosos rapaces para montar unha panadería no barrio da Gradorzán probablemente non precisen o inglés. Por suposto, sí, no mundo das multinacionais, pero tamén é evidente, non? Por lo menos nos nosos, que non todos os rapaces van ser directivos de multinacionais. Perdón, non sei a quen tocou. Vou ser super rápida. E agora estamos poñendo... Sí, pero vou despois. Temos que desaloxar. Mira que mal son eso, Os traballadores da porta non lle usan. Lévame 30 segundos. Moitas veces enfocámonos no aprendizaxe do galego dos nenos, pero ás veces esquecémonos dos pais. O único sitio oficial onde se pode aprender galego na Escola Oficial de Idiomas en toda a provincia de Lugo só hai galego en Lugo. Se, por exemplo, esta Fonsagrada, esta é de Quiroga ou es de Ribadeo, tes que moverte unha hora para poder aprender galego. Por exemplo, na provincia de Ourense, o único sitio onde se pode aprender galego é na cidade de Ourense. E, curiosamente, o nivel A2 e B1 de galego non se dá, cousa que en inglés sería impensable. Só porque saiu varias veces o de ligar, xa o dixo Alberto, creo que é imprescindible ligar o galego á modernidade, todos estamos de acordo, pero non podemos esquecer que non se normaliza unha lingua se non se normaliza a súa cultura, polo tanto, tamén é importante manter a tradición. Con todo que non nos pase, como con estes lavadoiros, estes muiños que se restauran e logo non se lles dá uso. Entón, eu penso que hai que ter cuidado con iso, lanzar as mensaxes ben acertadas. A regueifa eu creo que é un exemplo porque se adaptou á modernidade, pero entón, cando recuperemos a tradición ten que estar adaptada. Simplemente era un pouco iso, ligar que se falou das dúas cousas. Eu creo que a mensaxe ten que ser clara cara á modernidade, cara á tradición.